Bueno, moi boas tardes, grazas por asistir a este cuarto foro dos 4 foros Grial Galicia 2050 que hai xa máis dun ano en Galaxia e en colaboración, como non pode ser de outra maneira, co Consello de Redacción da revista Grial, falamos para que a revista Grial, que está no ADN das orixes, está no ADN de Galaxia, porque foi a idea de facer unha publicación de cultura galega está nos inicios, antes da propia creación da editorial, por tanto, forma parte desa idea inicial. Bueno, antes de nada, quero dar as gracias aos amigos de Teltec que van a transmitir en directo, en streaming, esta xornada. Como comentaba, nos queríamos que o Grial tivese unha participación, un protagonismo especial tamén nas actividades, nas moitas actividades que este ano 2025 organizou Galaxia alrededor do seu 75 aniversario. Este o cuarto, o definitivo, todos os materiais, os relatorios, as presentacións de todos os invitados e invitadas dos 4 foros, cada foro dá lugar a unha sección monográfica na revista Grial. Aquí temos 2 números que recollen o primeiro foro que tivo lugar en Pontevedra en novembro de 2024, coordinado por Agarledo e por María López Sández, que hoxe está aquí representando ao Consello de Redacción da revista, porque o seu director, Enrique Montagudo, que creo que anda polas terras da Alemania con outros compromisos. Ese foro primeiro, celebrado en Pontevedra, tratou de culturas, artes e identidades. Está no número, non recordo se este ou aquel. O segundo foro, celebrado en Compostela en abril de 2025, foi coordinado por Ramón Villares e Xaquín Fernández Leiceaga, tratou de Sociedade, Economía e Territorio. Ese está nestes momentos en... Este é o segundo, sí, perdón. O terceiro é o que está en imprenta, celebrouse na Coruña en xuño de 25, coordinado por Marilar Aleixandre e Sonia Villapol, tratou sobre o impacto social da ciencia e da tecnoloxía. E este cuarto, comunicación e novas tecnoloxías de desafío para os novos tempos, témolo aquí, na sede da Fundación Penzol, outra das sedes emblemáticas do que o proxecto Galaxia construiu e significa. Este foro está coordinado por Llerena Perozo, que tamén forma parte do Consello de Redacción de Grial, son as novas xeracións que se foron incorporando o futuro da revista, e por Víctor Freixanes, que codirixiu nada máis e nada menos que tres décadas e que eu tuve a honra de ser o seu secretario do Consello de Redacción. Bueno, vou rematar rápido para que cheguemos ao miolo do foro, pero claro, aquí, ademais de Víctor, Llerena e María, está Valentín García Gómez, o secretario xeral da Lingua, que a súa colaboración, a colaboración da súa secretaría e o seu compromiso tamén permitiu a organización destos 4 foros que completan todo un ano de reflexión sobre o futuro de Galicia en campos tan diversos como os que citei hai un rato. En fin, pois máis nada, paso a palabra a María López Sández, que falará en nome do Consello de Redacción da revista. Grazas. Pois, efectivamente, cando hai máis dun ano pensamos de que maneira a revista Grial podía sumarse aos actos do 75 aniversario,
tiñamos claro que máis alá do que poida ser pois unha exposición ou outro tipo de acto calquera, tiña que haber o que está na base do que é Grial, pensamento, non? Entón, na liña de ver que tamén debíamos buscar para Grial unha maior presenza social, ideamos estes foros, estes foros cos que pretendemos percorrer distintos aspectos da cultura, da sociedade galega, abrir que servise de algún xeito de revisión do tempo transcorrido, pero tamén de apertura e pensamento cara ao futuro. Imaginar e pensar desde Grial, que é unha revista de pensamento e cultura, a Galicia do futuro. A revista Grial, como a editorial Galaxia no seu conxunto, viviu moitos desafíos no tempo transcorrido. Conseguiu pervivir baixo a ditadura, aqueles primeiros cadernos Grial, que viron truncada a traxectoria e que deberon logo continuar máis tarde. Pero probablemente os desafíos actuais non son menores, aínda que sexan aparentemente menos represivos. Un desafío ás veces non o mellor por silenciamento, pero sí por afogamento, no sentido de unha sociedade en que precisamente a proliferación impide en ocasións a visibilidade. E aí Grial ten que ter unha voz propia, esa revista de cultura e de pensamento, pero feito en galego e desde Galicia, pensando a Galicia de agora e a Galicia do futuro. Chegamos a esta fin do que foron os 4 foros Grial, cun tema que entendemos que entronca perfectamente con esa noción do desafío de futuro. A propia revista ten que mudar porque ten que adaptarse, fíxose esa aposta pola incorporación á digitalización, por ese avance que sen dúbida pode incrementar o impacto, o número de lecturas e a difusión dos contidos que ao final é o que verdadeiramente nos interesa. De algún xeito podemos dicir que a digitalización, todas as novas tecnoloxías afectan a Grial nun dobre sentido, como un dos temas que compre pensar, porque seguramente o pensamento, a filosofía actual non pode facerse fora dese marco e deses condicionamentos que o mudan todo, da irrupción da inteligencia artificial, do que iso implica para o galego como desafío, pero tamén como oportunidade, porque por primeira vez temos unha tecnoloxía que non deixa fora o galego da mesma maneira en que o deixaron outras, e tamén como algo que vai implicar adaptación da propia revista. Entón, creo que este conxunto do ano e os 4 foros Grial cumpriron aquilo que o Consello de Redacción imaginamos para este ano, e algún día, cando collamos folgos, creo que poderemos pensar se esa idea de presentación e difusión pois pode de algún xeito ter continuidade, se non trimestral, cando menos anual. Nada máis pola miña banda, creo que é unha ocasión festiva, en certo xeito, hoxe. Bueno, a continuación falará Valentín García e despois xa entraremos en fariña cos coordinadores, a coordinadora e o coordinador do foro. Por esta orde, Víctor Freixanes e despois Llerena, e a partir de aí xa os relatores invitados para a xornada, que terán tamén, serán por esta orde, Manuel Gago, Silvia Vázquez Lorenzo, María Yáñez e Alberto Quiá. Bueno, ten a palabra Valentín García. Moitas grazas a Xosé Soutullo e a todos os meus compañeiros de mesa. Pola miña parte, moi brevemente, neste cuarto foro, agradecer a Galaxia neste ano tan especial do 75 aniversario e a Grial, que é un pouco o gran... Dicía que pola miña parte, por parte da Xunta de Galicia, que hoxe aquí represento, agradecer a Galaxia nun ano tan especial no que colaboramos en múltiples iniciativas para a conmemoración desa importantísima cantidade de anos, como son 75 do aniversario, como para o gran proxecto de país que publica con periodicidade
abrumadora desde hai tantos anos que é Grial. Non podíamos estar fora deste efeméride e por iso decidimos que, coincidindo coa programación que fixo o seu Consello de Redacción, de que estes foros eran unha boa maneira de celebrar e de lembrar a importancia de ter ideas, a importancia de planificar un país e a importancia de ordenalo. Dicía agora María que, efectivamente, nos tempos que corren hai moitísimas formas de poder publicar, de poder dar a coñecer o que Galaxia leva, o entorno Galaxia leva feito desde hai tantísimos anos, a estrutura, a arquitectura dun país como Galicia, que con todas as nosas fortalezas e todas as nosas debilidades seguimos aquí, seguimos ocupando un espazo dentro do que é un panorama mundial cada vez máis convulso, cada vez máis no que cada vez pasan as cousas máis rápido, pero que seguimos tendo un noso espazo, e iso en boa medida é grazas a aqueles homens e mulleres que o pensaron así hai 75 anos e que hoxe podemos facer con máis medios, con máis liberdades, con máis fortalezas, pero ao mesmo tempo tamén nunhas condicionantes que, como digo, son tan variables que fan máis necesaria que nunca, creo, a revista Galaxia. Que estes foros, que foron todo un éxito, se poidan repetir, que Grial siga sendo ese norte, esa guía para tanta xente que estamos sempre agardando a ver, xa non digo a lela exhaustivamente todos os artigos, pero sí a ver de que fala, a ver de que trata, a ver onde quer ir Grial. E iso é unha parte moi importante na que vos todos e todas tamén tedes unha parte fundamental. Agradecidos, como sempre, a Galaxia, como pode ser de outra maneira, ao Consello de Redacción, a todas as persoas que traballastes na organización destes foros, porque culminan sendo un éxito moi importante, arranquendo aspectos tan importantes na sociedade, como a paisaxe, a cultura, a lingua, as tecnoloxías, tanto e tanto que hai que pensar en Galicia, que é no que está especializada precisamente Grial, levaremos esta Grial a Galicia de 2050, claro que sí. Nada máis, moitas grazas. Boa tarde a todos. Llerena Perozo e Maixeu fomos encargados de deseñar e de coordinar estes encontros, este derradeiro foro Grial que titulamos Comunicación en novas tecnoloxías, desafío para os novos tempos. E despois as compañeiras e compañeiros que van a continuar, de seguro que van deitar moita información e moitas preguntas alrededor de algo tan decisivo como é isto. Eu, pola miña banda, supoño que Llerena tamén, o que fixen foi escribir un pequeno ensaio que se publicará despois na revista e que vou ler porque, senón, como vello profesor, acabarei enchendo o tempo máis alá do razonable. Entón, vou no ler. Sinto que poida parecer ás veces un ensaio moi de profesor, pero en definitiva eu dediquei unha parte da miña vida tamén a estas cuestións. Titulámoslo A globalización, unha realidade do noso tempo. A aparición de Internet, a rede de redes, na segunda metade do pasado século, sobre todo a partir de finais da década dos anos 90, inaugura un novo tempo na economía, na produción cultural, nos fluxos de comunicación, nas relacións entre os povos e entre as persoas, no ámbito particular, no ámbito privado, no ámbito político, no ámbito científico e na creación artística,
no pensamento, no ocio, nas relacións comerciais, na educación, nos servizos de información, caracterizado todo pola aceleración, o intercambio permanente de ideas e produtos e pola supresión de fronteiras, polo menos de fronteiras físicas. Non parece este o lugar para lembrar a definición ou significado de conceptos que de seguro todos os presentes coñecen. Nalgúns casos son case que lugares comuns, referencias obrigadas para definir o noso tempo. A globalización é un fenómeno mundial, aínda que con distintos niveis de intensidade que nos afecta a todos. Non se nos pide o noso posicionamento ao respecto. Está aí, como un fenómeno histórico, igual que a luz eléctrica, por poñer un caso, igual que a invención ou uso dos medios de locomoción e transporte, os camiños, as autoestradas, o ferrocarril, o teléfono, os antibióticos, como o aire que respiramos, poderíamos dicir, ou como a lei da gravidade, feitos que condicionan o mundo e nos condicionan a cada un de nós, habitantes dese mundo. Se aceptamos que unha cultura é fundamentalmente un espazo de comunicación, se aceptamos que o que entendemos por sociedade, en canto que agrupamentos humanos, son produtos da comunicación, ou dito de outra maneira, non existirían sen comunicación, se consideramos que a comunicación en calquera das súas formas é consubstancial á propia vida, mesmo a vida biolóxica, anterior á existencia dos seres humanos, as plantas, os seres unicelulares tamén se comunican, necesitan comunicarse para subsistir, entenderemos a relevancia destes encontros e a importancia de considerar a tecnoloxía, isto que agora denominamos TICs, tecnoloxías da información e a comunicación, que algúns aínda presentan como novas tecnoloxías, entenderemos a importancia de considerar a tecnoloxía, digo, no marco do tempo que nos toca vivir e, sobre todo, pensando no futuro que poidamos habitar. Lee Thayer abordou estes temas dende unha perspectiva social e, como acabo de apuntar, mesmo dende unha perspectiva biolóxica, considerando a comunicación como algo consubstancial aos seres vivos. Estamos vivos e comunicamos. Recibimos e emitimos mensaxes constantemente, consciente e inconscientemente. Mensaxes que conforman a nosa identidade e a nosa conducta. Robert Scarpit citaba nos seus estudos sobre a comunicación a obra de Jean Cloutier, a era do Emerec, ou a comunicación audiodescripto-visual, a hora do self-media, do ano 1975. Este autor formulou unha clasificación de máquinas de comunicar, avances tecnolóxicos a través da historia que van dende os espellos, para emitir sinais que utilizaban as civilizacións máis antigas, os seres humanos, máquinas biolóxicas, como individuos e como masa, pasando pola escrita e polas computadoras. O ser humano é a máquina perfecta, a máquina número 6 no esquema de Cloutier. Unha máquina biolóxica con capacidade para administrar o tempo, o espazo e a memoria, con capacidade para construir información didáctica, non só acumulativa, de xeito que en cada momento pode posicionarse diante dos estímulos que recibe do exterior a través dos sentidos e actuar segundo a súa conveniencia, adaptándose ao medio e ás súas circunstancias. O obxectivo básico da comunicación é coñecer o contorno, o mundo que nos rodea, para reaccionar adaptándonos a él e máis para modificalo chegado ao caso. Non é cousa de explicar agora estes fenómenos que, por outra banda, son coñecidos. A máquina número 6, que na clasificación de Cloutier é o ser humano, repito, potencia as súas capacidades de emisión e recepción a través de outras máquinas artificiais como o teléfono, o bolígrafo, o magnetófono, a fotografía, o vídeo, os satélites e as computadoras. Recibimos estímulos que o noso programa central, o noso cerebro, converte en información a través dos sentidos, oído, vista, tacto, olfato, gusto, e tales sentidos son potenciados a través de máquinas artificiais que o ser humano foi incorporando ao longo da historia dende os sinais luminosos dun espello ao alfabeto, dende a telegrafía á televisión, os satélites,
ou os self-media. Pensemos nas computadoras. Unha computadora ten unha unidade central e ten uns periféricos a través dos cales entran estímulos, entran datos, estímulos e datos que van a unidade central e que un programa, esa unidade central, convertiose en información. Bueno, pois esa computadora foi diseñada a imaxe e semellanza do ser humano, ou seja, como Deus na creación. Nos recibimos sinais a través dos nosos sentidos e o noso cerebro, cun determinado programa, que se vai renovando constantemente, por iso falamos sempre de información didáctica, adáptase á realidade para interpretar eses datos e convertilos en información para logo actuar, para reaccionar. A referencia aos self-media é importante. Nalgún momento foron novidade, mas hoxe xa é unha tecnoloxía común. Frente ao que poderíamos chamar medios de comunicación tradicionais, a escrita, a imprenta, a fotografía, o teléfono, a radio, a televisión, etc., os self-media, que moitos identifican cos novos medios, son a dimensión doméstica e mesmo persoal da tecnoloxía. Unha tecnoloxía autónoma que nos convirte no que Cloutier chama emerex, emisores e receptores constantes. Un acontecemento de calquera tipo en calquera extrema do mundo, se se dispón da tecnoloxía adecuada, un teléfono móvil destas últimas xeracións, por exemplo, pode ser difundido nuns poucos instantes a calquera lugar do planeta e a través de redes automultiplicarse e chegar a todas partes. O atentado ás Torres Xemelgas, en Nova York, por poñer un caso, en apenas uns segundos espallouse polo mundo case que en directo a través da telefonía móvil das persoas que estaban na rúa naqueles momentos. Os self-media convértenos en emerex, extraordinariamente eficaces, emisores e receptores, repito, a un tempo, mas tamén en consumidores, obxectos de consumo, clientes e, en termos comerciais, mesmo produtos. A aparición dos self-media, que poderíamos denominar tecnoloxía persoal ou doméstica da comunicación, multiplicada polas posibilidades de Internet, a rede de redes, transformou radicalmente a realidade dos últimos 25 ou 30 anos nun proceso acelerado que non sempre sabemos xestionar, que ás veces incluso temos a impresión de que actúa por riba de nós, con autonomía e vontade propias. Nunca foi tan real a frase de que o mundo cabe nun pano, o que Marshall McLuhan denominaba a aldea global a finais da década dos anos 60 do pasado século. A imaxe do efecto bolboreta, a idea de que un acontecemento aparentemente menor e mesmo moi distante físicamente de nós pode desencadear unha auténtica tormenta ou terremoto na nosa contorna máis próxima, a imaxe do chamado efecto bolboreta, digo, intenta ilustrar a fragilidade e ao mesmo tempo a vulnerabilidade do sistema en que vivimos. Crémonos tecnolóxica e científicamente moi seguros e nunca fomos tan frágiles. Pensemos simplemente nun apagamento da luz, nun colapso das fontes máis próximas de enerxía, na nosa seguridade persoal a través das redes sociais. Nunca fomos tan frágil e, paradoxalmente, nunca fomos tan universais. Na visión clásica da comunicación, houbo sempre tres elementos fundamentais contra os cales o ser humano loitou e loita para intentar superalos: o espazo, o tempo e a memoria. Podemos decir, coas novas tecnoloxías da comunicación, que o espazo e o tempo están superados. A memoria, que é unha das bases do coñecemento, é o obxectivo fundamental do documento que queremos conservar. Nos textos escritos, nas enciclopedias, nas cintas magnetofónicas, nos discos duros das computadoras, o desafío da memoria é, en gran parte, o desafío do coñecemento. A intelixencia artificial, a que tamén faremos referencia ao longo destas sesións, proponse interrelacionar todos os datos posibles nos parámetros do cerebro dos seres humanos. A programación da máquina número 6 é no esquema de Cloutier e introduce un novo factor a considerar, a manipulación do documento, que a fin pode ser tamén a manipulación do coñecemento.
O sociólogo norteamericano Neil Postman, pedagogo e teórico crítico da comunicación, tiña unha frase que moitas veces temos repetido porque nos parece extraordinariamente lúcida. No seu libro Tecnópolis, publicado en 1992, di que toda cultura está obrigada a pactar ca tecnoloxía do seu momento histórico. A que non pacta, sucumbe. A reflexión parecenos importante. A primeira cultura da comunicación foi o alfabeto, o documento escrito. Aqueles povos que por calquera razón non accederon ou non puideron acceder á escrita, que era deixar constancia da súa organización e da súa memoria como colectividade nun documento, desapareceron da historia. Fora o traballo agora dos arqueólogos. O manuscrito, o libro, e a partir da invención de Gutenberg a prensa, son derivadas desta tecnoloxía. A fotografía e o cinema son posteriores, mas denuncian as grandes mudanzas dos derradeiros anos do século XIX e o século XX. A telegrafía sen fíos, a gran revolución da radio e a televisión villeron despois. De feito, a radio e a televisión protagonizaron a gran revolución da comunicación de masas no pasado século. Daquela información xa non chegaba a uns poucos escollidos, os que sabían ler, decodificar a tecnoloxía, senón a todos os públicos, recepción universal. A aparición dos satélites xeoestacionarios en órbita alrededor do planeta que o novelista Arthur Clarke formulou en 1945 inaugura outro novo tempo, a gran rede de comunicacións no espazo por riba das fronteiras e case que vencendo o tempo, base tecnolóxica para a Internet actual, a inteligencia artificial e a conquista máis recente. No camiño de todos estes avances, sucumbiron moitas linguas e moitas culturas. Algunhas sobreviven aínda en lugares remotos, fora do sistema, mas pouco han de durar e pouco papel teñen na historia concebida non como algo local e particular, senón universal, en diálogo ou en competencia coas outras culturas. Cada tempo exixe a incorporación ás novas formas de comunicación e de creación en todos os ámbitos, o económico, político, intelectual, tamén no persoal, nas relacións sociais e entre os individuos. O acceso á comunicación e ao coñecemento é unha necesidade vital. Sen comunicación e coñecemento, a existencia non é posible. O desafío que presenta o panel que a revista Grial propón nesta ocasión para a celebración dos 75 anos da editorial Galaxia, que en certa maneira son tamén 75 anos da revista, ten que ver coa cultura e a lingua galega, coa nosa maneira de entender e compartir o mundo. A cultura non é outra cousa. Na paisaxe das novas tecnoloxías da comunicación e a globalización. Tamén ten que ver cos dereitos democráticos e os dereitos humanos, conquistas históricas da nosa civilización que algúns pensan que son irreversibles e se cadra están a vivir momentos moi delicados. Fronte aos desafíos tecnolóxicos e históricos, fronte aos avances e as mudanzas dos tempos que irremediablemente nos obrigan a posicionarnos, hai dúas posturas que eu teño ilustrado moitas veces coa maneira de sentármonos nunha cadeira. Podemos sentarnos ollando cara atrás, cara ao pasado, recreándonos nos valores do que fomos, mesmo nos sinais de identidade do que temos ou tivemos e non queremos perder, a memoria dos avós, o tempo heroico no que se cadra fomos felices ou imaginamos que éramos felices, en definitiva, a saudade do paraíso perdido. Ou podemos virar a cadeira e sentarnos na postura contraria, ollando para o que poida vir, mesmo a risco de deixar algunhas pezas importantes do pasado no camiño, mais coa consciencia de poder elaborar outras novas, porque a cultura non é algo estático, senón un proceso en elaboración constante, un proceso crítico. No ano 2002, redactei un breve texto que foi a miña presentación para ingresar na Real Academia Galega, de remato. Tituleino Entre a trave de ouro e a pasariña de Armenteira, desafíos diante dun novo século. Pode consultarse na rede da Academia. Quero cerrar con el esta intervención porque a idea parece importante e, na miña opinión, ten moito que ver co panel
temático que hoxe tratamos e seguro que coas intervencións que a continuación virán. A realidade, a cultura non é estática, nin eterna. Está en constante transformación, como as sociedades e igual que os seres humanos. Cada tempo ten a súa ansia e o seu desafío, os seus riscos e as súas oportunidades. Unha vez instalados na cadeira, temos dúas posibilidades. Confiar nunha solución milagrosa, o canto da pasariña en Armenteira que nos ilumine, ou o esforzo de traballar para acceder ao coñecemento, coa nosa vontade e as nosas forzas, que é a única maneira que o EMEREC, máquina número 6, ten de transformar a realidade para facela mellor, para poñela do noso lado. Son dúas maneiras de entender os desafíos, ou rezar para que alguén nos resolva os problemas e entregarnos os intereses de quen manda, e o que eu chamo o modelo Abel na Biblia, ou traballar para intentar resolvelos nós, a risco de caer en Caín. Moitas gracias. Bueno, evidentemente para preparar este foro e para preparar esta presentación, Víctor e máis eu coordinámonos. Entón, no mesmo momento en que me enviou o texto, a miña resposta foi: está perfecto e está todo. Resume con excelencia todos os presupostos e os puntos de partida e as conclusións que nos levaron a que este fose o tema que nos interesaba incorporar neste derradeiro foro dos Grial deste ano. Entón, por iso, limiteime a facer un breve texto que recolle un pouco a luva do que fala Víctor ao final da súa intervención arredor de pensar no futuro, non? E tamén o vou ler. Di así: de perspectivas de futuro, mirar cara adiante, 2050, desafíos cara aos novos tempos. Só alguén que atesoure vida a experiencia ousaría presentar esas cuestións nun tempo tan convulso e incerto como o presente. Nun contexto global onde día a día vemos como son derrubados os acordos de diálogo e colaboración nacidos tras a Segunda Guerra Mundial, onde a ONU xa non é respectada, onde a bella Europa semella un gran dinosauro empachado de burocracia e boas intencións, pero con mobilidade moi reducida, onde matóns como Netanyahu, Putin, Milei ou Abascal se impoñen con puñadas sobre a bondade ou a sensatez. Nese contexto, só alguén que xa sabe que todo pasa ousaría falar de futuro. Ese alguén é Grial. É unha revista, é unha institución cultural que xurdiu con a fauteza na escuridade e a violencia da ditadura española e xurdiu para achegar luz, para achegar esperanza, para achegar futuro. Unha institución que coñeceu en carne propia tempos incertos e tempos de optimismo e que sabe que ambos pasan. Personalmente, a mí, cando Enrique Monteagudo me chamou hai 2 anos para convidarme a participar no Consello de Redacción, respostei algo que non é propio de min, dixenlle que era unha alta honra, e non é un léxico que eu adoite utilizar e hoxe, pois mantéñome na escolla desa palabra, non? Porque poucas cousas poden honrar máis que recibir a oportunidade de achegar, malia que non sexa moito, un chisco a un proxecto de tal envergadura, non? Como dicía Grial e Galaxia naceron cando o galego estaba prohibido e hoxe perduran e persisten cando o galego xa non é a lingua máis falada en Galicia. Vexase a enquisa do Instituto Galega de Estatística de outubro de 2024. E este foro, que remata cunha serie de 4, é a mellor evidencia diso. A min venme á cabeza o paralelismo coas mulleres maiores que semellan deslinguarse a medida que fan anos e que cando nos descobren a súa verdadeira esencia, cando se van liberando desa presión social e de todas as convencións e as normativas e empezan a demostrarse a sí mesmas, non? Esas deslinguadas das que fala a miña nai Porteiro, por exemplo, non? Pois esa esencia, esa sabedoría, ese deslinguarse das mulleres maiores é algo que creo que tamén lle acontece a Grial. Grial maniféstase e actúa nesta realidade que agora vivimos e que por intres estarrece para lembrarnos que é posible pensar de maneira constructiva,
que é posible pensar de maneira constructiva en futuro e que esa e non outra a única estrategia de supervivencia. Ante un reto innegable que ben describiu Víctor, ante esa forza da globalización, ante a digitalización, ante o mapeo das emocións humanas como medio de control das poboacións, ante a febleza de posicionamento digital nos media das linguas minorizadas como o galego, que son parte dese reto, ante un ámbito da ficción onde reina a distopía, porque semella que as creadoras e os creadores non sexan quen de imaginar un porvir feliz, próspero, igualitario, saudable ou pacífico, ante unha comunicación política estridente, agresiva e maniquea, nun contexto onde a cultura se asocia a consumo, a produto, eu acho que o maior desafío ante todos eses é emocional. Que agora, cando esa bella deslinguada, que é Grial, ven e lembranos ante ese desafío que mentre sexamos quen de nos sentar a escoitar, a compartir, a matinar, a reflexionar arredor de estrategias e contextos, aínda temos unha oportunidade. Como dicía, creo que non hai unha coma ou punto que sustraer ou engadir a presentación deste foro que fixo o Víctor. Entón, só me queda por apuntar que as 4 persoas que conforman o panel deste foro representan tamén esa esperanza. 2 mulleres, María Yáñez Anllo e Silvia Vázquez Lorenzo, e 2 homes, Manuel Gago Mariño e Alberto Quián Pampín, que son como formigas laboriosas que van sinalando con destreza e con tenacidade eses carreiros que as demais podemos, se queremos, seguir para chegar a algo, a un mañá onde a cultura galega, a comunicación en galego prevaleza, se adapte e supere eses desafíos que hoxe esta tarde presentamos. Sen máis, quero agradecer moito a concurrencia, a presencia esta tarde aquí, e, se vos parece ben, damos paso xa á primeira intervención, a de Manuel Gago. Está bien. Si, eu presento e baixo tamén. Dixe, queres estar aí ou aquí? Aí, para poder... Eu vou te presentar, eh? Está para checar a revista? Bueno, pois o primeiro relator, escoitaseme, sí, desta tarde é Manuel Gago. O título da súa presentación é Oportunidades e desafíos para a cultura en lingua galega. Manuel Gago Mariño é doutor en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela. É director de culturagalega.gal, a plataforma de divulgación cultural do Consello da Cultura Galega. É profesor de Ciencias da Comunicación na Universidade de Santiago de Compostela. Como divulgador cultural, promove iniciativas de comunicación digital arredor da arqueoloxía e da historia. Como comisario de exposicións, é responsable de mostras como Galicia 100, obxectos para contar unha cultura, Alba de Gloria, de Castelao, Galicia, un relato no mundo e o proxecto expositivo das 7 mostras Cidades no Tempo. Na intervención que vai facer agora, abordará a significación da comunicación e as novas tecnoloxías na construción das sociedades contemporáneas, a historia de Internet e as primeiras tecnoloxías da comunicación entre nós, realidade actual e comparación coa presenza destas tecnoloxías nas sociedades occidentais. Moitas grazas, Manuel Gago, deixámoste coa presentación. Vou poñer o temporizador. Sí. Bueno, pois moitísimas grazas por asistir. Para mí, en primeiro lugar, quero agradecer a
a Galaxia Grial convidarme a participar neste foro. Para mí unha honra, sobre todo por estar con moita xente a que admiro. Eso, pois, para min resulta moi gratificante, tamén moi exixente a hora de pensar como tiña que abordar este relatorio. Quería empezar a partir de algo que dixo Víctor, que falaba da cadeira, non? Cara onde poñemos a cadeira. De feito, creo que o interesante destes foros é que moitas veces nos obrigan a sentarnos na cadeira, para empezar. É dicir, a sentarnos na cadeira e intentar pensar alrededor de preguntas grandes que no día a día pois moitas veces non se resolven. Esta é unha gran oportunidade. Entón, eu pensaba cara casi toda a cadeira quedarme, sentar, porque teño unha perna en cada lado, digamos, de alguma forma, e lembrei que de alguma forma a solución estaba moi pretiño de aquí. En Mos, hai bastantes décadas, apareceu unha curiosa estatua de época galaico-romana que era un deus Jano, un deus Xano. Saben que ustedes que o deus Xano é ese deus que ten dúas caras, unha que mira para un lado, para adiante, para o futuro, e outra que mira para o pasado, non? E a súa gran poder é a capacidade de ter a mirada para os dous lados. No mundo, en Galicia, temos unhas cantas esculturas do deus Xano, é a típica figura mitolóxica que encaixou moi ben coa estrutura de pensamento que tiña a xente que vivía aquí antes de que chegaran os romanos. Tiña de alguma forma esa idea e que tamén se pode atopar pois na Galia ou no Reino Unido. Hai moitas caras de deus Xano mirando para un lado para o outro e a veces para tres sitios. É dicir, que tamén aparece moito nos capitéis románicos galegos, caras que miran para tres lugares ao mesmo tempo. Entón, eu pensei que a verdade é que me apetecía quedarme máis ben con eso, e así non poder ter que escoller, é dicir, xogar a quedarme cas dúas caras, porque ademais creo que unha das grandes potencias que ten Galicia é esa capacidade para mirar a dous sitios ao mesmo tempo. Poño un exemplo que ten que ver co que estamos falando. Os meus alumnos contolles con moita frecuencia desde hai un par de anos, cando se publicou a Universidade de St. Andrews, un profesor da Universidade de St. Andrews que se chama Lang, publicou hai 2 anos unha investigación a que eu cheguei un pouco por casualidade. Estaba traballando nunha exposición e estaba consultando códices medievais do Museo Getty de Estados Unidos. E atopeime con un códice cos cánones de Prisciliano, do Prisciliano noso, do de toda a vida, do Prisciliano do século XIII. E sempre isto me lle cortaron a cabeza no século V. Como se seguía escribindo alrededor de Prisciliano se seguían escribindo os cánones de Prisciliano no século XIII. Entón, de repente descubrín algo que non sabía, porque aquí estábamos como moi obsesionados co Prisciliano druida, que é un maravilloso conto, e me puxen a investigar e descubrín que efectivamente que Prisciliano fora moi copiado e reproducido, a pesar de ter sido declarado o primeiro herexe da Igrexa Católica, pois prácticamente hasta o século XIV. Pero porque deseñara un sistema de navegación textual. Prisciliano o que fixera era conectar as cartas de San Paulo cos mencións nos evanxeos. Como as cartas de San Paulo aludían a moitos elementos do evanxeo e ao mesmo tempo falaban de moitos temas diferentes, había un problema, por exemplo, cando querías reunir todas as declaracións, digamos, todos os versículos que tiñan que ver ca vida de Cristo ou cos relatos dos apóstoles alrededor da morte ou alrededor do amor, alrededor da piedade. Entón, Prisciliano inventou un sistema baseado nun sistema de 3 acotacións para navegar polos evanxeos e poder reunir toda a información de maneira eficiente. Esta información se considera o precursor do hipertexto moderno hoxe en día. Entón, eu isto nas miñas clases de arquitectura da información conto aos meus alumnos. Habitualmente, como saben, aquí estamos moi obsesionados co Prisciliano druida, co Prisciliano que un pouco hippie, non? É dicir, que naceu un pouco desa idea de hippie, e parece que nos interesan menos estas outras facetas. Entón, conto aos meus alumnos, pero hai un problema, que primeiro eu teño que contar quen é Prisciliano. De 80 alumnos, ninguén sabe quen é Prisciliano. Entón, boa parte do que vou falar de alguma forma ten que ver con cousas nas que traballo diariamente que teñen que ver coa difusión e divulgación da cultura galega e de alguma forma intentar conseguir que algunha xente polo menos saiba quen é Prisciliano ou saiba desde o presente e valéndonos destas tecnoloxías. Bueno, primeiro,
tiña que ver con... eu quedei pensando bastante no título do foro de que casi parecía unha orde que daban ganas de saludar militarmente. Pensar cara adiante, ¿no? É dicir, podo entender perfectamente Mantra porque somos moi de enterrarnos moitas veces nas mesas redondas en pensar que alguén ten que vir a rescatarnos, que estamos moi mal. Entón, utilicei ese paradigma que me pareceu fantástico para intentar pensar, ¿no? Teño a sorte de ser dunha xeración que de alguma forma viviu a irrupción do fenómeno. Entón, lémosme perfectamente e calquera de nós pode acudir ás hemerotecas para comprobalo como se pensaba en Internet hai 25 anos, 26 anos, e a idea que estaba detrás, que era unha idea moi utópica. No? É dicir, era a idea, primeiro había un momento, Alberto sabe máis deso tamén, máis ciberpunk, que hubo un momento, é dicir, máis dos 90, que hubo un momento que se xuntou coa erupción, digamos, da industria, da economía, en internet, e entonces empezou a forzar un discurso que moitas veces foi comparado co discurso de conquista do salvaxe oeste. Foi unha comparación que se fixo moi habitualmente, é dicir, a idea de que entrábamos nun novo mundo utópico con novos parámetros e novas coordenadas e que a tecnoloxía iba a ter a capacidade de poder transformar absolutamente ese mundo. O mundo que vivíamos gracias ao poder da tecnoloxía. Había moito esa crenza, non? E que en Galicia tivo ademais unha aplicación concreta que podemos consultar moitísimo na bibliografía publicada nese período, que era a crenza de que a tecnoloxía nos iba a axudar a salvar esas fronteiras, esas barreiras, as que antes aludía María, que iba a ser capaz, de alguma forma, de solventar moitas das problemáticas que tiña Galicia como un espacio periférico e como un espacio no que, digamos, a presenza da lingua, da cultura, non era moi habitual no interior, no ecosistema mediático de Galicia e tamén no exterior. Entonces, e para eso, además, criamos que tiñamos unha potencia tremenda, moi basada no noso rico legado cultural, no storytelling, en a tradición de narración que podíamos ter en Galicia. Non? Entón, ese foi o ambiente de euforia que se vivía, pois, se tivera Grial organizado isto, pois, alrededor do ano 99, 2000, ese era un pouco ese ambiente de crenza, non? Claro, agora estamos nalgo que creo que é incuestionable, estamos todos nun momento de cambio outra vez. É dicir, de alguma forma percibimos que a tecnoloxía chegou a un lugar, somos moi conscientes de como se implantou na nosa vida, estamos vivindo un novo momento de cambio que ten que ver con unha profunda transformación posiblemente da forma na que utilizábamos e nos conectábamos a internet e nos accedíamos a internet. Un exemplo claro é que o número de búsquedas en Google, que foi o sistema que utilizamos para entrar en internet e para guiarnos nese espacio de internet, pois desde o ano 2002 aproximadamente, as búsquedas de Google están caendo de maneira absolutamente drástica. É dicir, a través de novos sistemas, como teñen que ser, como son as consultas a través de interfaces de inteligencia artificial, como pode ser ChatGPT, Gemini ou Copilot de Microsoft, os diferentes elementos. E non só eso, sino que o cambio de escala, casi diría cuantitativa, que está tendo a realidade a inteligencia artificial, nos fai sumado a hexemonía das redes sociais e o papel que ocupan nas nosas vidas e a cantidad de tempo que consumimos aos teléfonos móviles e a percepción que temos de como están transformando a nosa vida en todos os ámbitos, desde o social ata o psicolóxico, nos fai levar a que estamos a un momento como de moi cambio, non? Entón, é moi interesante porque podemos comparar os discursos que temos hoxe en día cos discursos que había 25 anos e non teña nada que ver, agás no ámbito dos grandes foros económicos. Nos que hai un absoluto, en este momento, todo investimento que, por exemplo, alrededor do ano 2000 ou 2001 estaba dirixido aos portais que se chamaban daquela, é dicir, aos grandes portais que as grandes operadoras de telecomunicacións a nivel español, por exemplo, Telefónica, pero todas estaban investindo, todos os cartos que estaban indo aí, pois agora están indo cara a startups ou de inteligencia artificial ou cara a intentar participar nestes negocios e hai movimentos moi importantes a nivel global. A nivel global. Entón, digamos que a forma na que afrontamos o vindeiro futuro xa non ten para nada esa euforia e esa sensación de utopía e esa sensación da capacidade de transformación que se lle confiaban as tecnoloxías había 25, 26 anos. É dicir, agora somos como moi conscientes, todo o mundo ten a certeza da súa relevancia e 25 anos non a tiñan.
é dicir, había que convencer a xente, agora todo o mundo sabe do poder que teñen e todo o mundo lles ten unha prevención de alguna forma, todo o mundo está implicado con elas e o balance que facemos todos delas é un balance agridoce con elementos positivos moi importantes e con elementos que nos preocupan a todos bastantes, que nos preocupan en relación aos nosos fillos, en relación á relación do mundo, é dicir, temos un balance diferente. E sobre todo porque aprendimos unha cousa, que era que ese discurso tecnófilo que tiñamos a principios do ano 2000, é dicir, a capacidade, por exemplo, aquí en Galicia, de que a tecnoloxía nos iba a permitir dar un salto estratégico moi importante, vencendo problemas estruturais da sociedade galega, hoxe en día pois, é bastante matizable. Sabemos que non é así. Sabemos que Internet non ten a capacidade de transformar o mundo per se, pero sí sabemos que é capaz de insertarse de forma tremendamente profundo coas estruturas que existen na sociedade e é capaz de potenciar moitas cousas, molas e boas. Entón, o tipo de balance que vou facer vai ter que ser un balance que como son eu, que son resolutivo e moi positivo, pero un balance moi pegado á terra, de cara ao futuro. É dicir, de cousas que creo que son interesantes, que permiten evolucionar e que nos permiten abordar precisamente ese cambio de ciclo desde unha perspectiva da cultura da sociedade galega que poda ser viable e sabendo o mundo no que nos movemos. É dicir, un balance un pouco diferente. O primeiro que quería falar era de outro deses relatos que existía. Durante moitísimo tempo, se ustedes consultan os informes sobre sociedade de información en Galicia, había unha teima que se repetía continuamente, que era a fenda digital. Sempre se falaba da fenda digital. Saben que a fenda digital era, digamos, a cesura que se daba entre os individuos conectados e ben conectados e aqueles que non estaban conectados ben porque non podían, é dicir, porque estaban lonxe das infraestructuras de comunicacións, ou ben porque non querían. Ou porque non sentían necesidade de facelo. E durante moitísimo tempo houve un montón de debates alrededor desa cuestión. E claro, este é un debate que hoxe en día, con tempo despois e de cara ao futuro, un debate que está absolutamente morto na súa esencia. É dicir, neste momento, máis do 90% dos fogares galegos teñen servizos de internet. Houve un salto brutal nos últimos anos en varios segmentos, é dicir, crecementos do 10% nun mercado que estaba bastante estabilizado e ese crecemento tamén se deu a nivel demográfico. É dicir, nos últimos 5 anos incorporaronse unha cantidad enorme de poboación da terceira idade a conexión a internet. Non ten tampouco máis ciencia, quer dicir, simplemente compraron un smartphone e instalaron WhatsApp. É dicir, non ten moita máis ciencia, pero entraron en este espazo. É dicir, hasta o punto de que estamos falando de que o 93% da ciudadanía está conectada en este momento, a ciudadanía galega, que non é broma. É dicir, isto, pensar hai 15 anos, era algo que ni siquiera creíamos que fora posible. É dicir, no sentido de que o cable non iba a chegar ás aldeas, pero claro, hoxe en día non fai falta o cable. É dicir, ahora vamos a explicar por qué. Por qué? Porque un terceiro elemento que é fascinante, e que é unha destas cousas que pasa en Galicia que non somos moi conscientes de que pasa, é que o acceso a redes móviles de alta velocidade que en este momento ten Galicia é pero superior na súa extensión con moita diferencia a boa parte de Europa. É dicir, isto é unha cousa difícil de creer, pero podemos apoñar únicamente a extensión do 5G e do 4G. O 5G en Galicia e isto é unha connotación cultural e xeográfica, é dicir, ese 5G está conectado e hai a sorte de que é máis eficiente desde o punto de vista non é tan caro como as anteriores, poñelo, pero a especial configuración e dispersión demográfica do territorio galego fai que unha enorme porción de territorio galego en este momento teña a maior rede de velocidade do mundo. E isto, por exemplo, se ustedes van a Francia non é así. En Francia, a conexión 5G está nos espacios urbanos e nas zonas de comunicación, pero non está no rural. Bueno, en Escocia nada. En Gales, na parte sur, onde está Cardiff, é na zona máis poboada. En canto hai un pouco de dispersión poboacional, non tens nin 4G. En Galicia, en este momento, que é unha cousa moi sorprendente, é así. De feito, casi poden ver a fronteira galega polos ocos de 5G, que é unha cousa como moi curiosa. E despois, tamén está, por certo, tamén está castigada Arzúa, Palas e Melide, non sei por qué.
Aí, Arzúa para Semeride deberonse portar mal noutra vida que non teñen 5G, pero 5G, pero o resto, é dicir, hai un niveles de conexión absolutamente brutal, e de 4G, que non está nada mal, está bastante ben. Entonces, estamos indo cara a conectividade universal e iso xa o temos, é dicir, a infraestructura básica xa o temos. Logo veremos que non é suficiente, sería un motivo para celebrar, pero logo sabemos que hai trampa. Non trampa na conectividade, pero no que esperamos da conectividade, que é distinto. Segundo elemento, que é moi curioso, a pesar de que temos conectividade e a xente está conectada, sucede outro fenómeno que ten unha marca cultural galega moi grande, que somos os que menos usamos internet en todo o Estado. Con diferencia, non só o número de persoas que se conectan a internet diariamente, sino o número de minutos que lle botan nela. O cal hoxendía, eu non sei se é bo ou malo, pero un aspecto interesante, culturalmente moi marcado, que non se pode explicar só, se cando se filtra non quisen poñer moitos datos, non se explica só xeneracionalmente. É dicir, é un fenómeno transversal. Digamos que os adolescentes de aquí se conectan menos tempo que os adolescentes de outro lugar. E iso que está significando é que determinadas estructuras sociais, ou polo menos pénseno como hipótesis, non teño comprobado, pero sospeito que determinadas estructuras sociais son máis resilientes que en outros lugares, en determinados elementos. E iso é un elemento, unha forma propia que temos, unha forma de marcar a tecnoloxía. O que está contribuindo, desde o punto de vista cultural, xa lles digo que non vou falar de toda a cultura, é imposible, facelo en 40 minutos e será vou 17. Vou a centrarme só en algúns aspectos que me parecen interesantes para o debate posterior. Esta cobertura case universal, que implica moito a terceira idade, está tendo un destes aspectos positivos que é especialmente interesante, que é como a xente do rural, que hasta hai pouco tiña pouca conectividade, está utilizando as tecnoloxías para finalidades sorprendentes, ou non sorprendentes en absoluto, como pode ser o fortalecemento das relacións comunitarias previas. A forma de salvar fenómenos de despoboamento e de soidade. A forma de organizar e de conseguir manter festas comunais que empezaban a ser máis difíciles de manter e que a través de algo tan sinxelo como grupos de WhatsApp é capaz de facer. Ou como algo que a mí me parece prodigioso que sucedeu, eu organizo todos os anos unhas xornadas históricas na Pobra de Carbañal, de historia de cultura. Encarguei a unha rapaza de Rianxo, que traballa, unha antropóloga de Rianxo, que traballaba sobre cruceiros de meniños, sobre os cruceiros nos que se enterraban os neonatos, é dicir, os nenos sin bautizar, non? Que fixera un traballo na Pobra nunha parroquia, pusémola en contacto con xente desa parroquia, ela empezou a facer o traballo, e claro, dase algo que Vicente Risco alucinaría ese no seu tempo. Claro, cando a xente empezou a recordar e dicir ata agora as sesións de antropoloxía pois pasaban con as persoas, os antropólogos indo ás cociñas das casas, falando tempo, comendo moitos chourizos, tirando desa rede dun lado para outro e tal. Claro, ela fixo eso, que o tradicional está ben, e a xente a conheceu, foi dependendo cara, de repente descubriu que ao longo da semana empezaron a caer audios de WhatsApp con relatos dos vellos. Porque os vellos utilizan moito audio de WhatsApp, moito máis que tal. E o audio, entón, de repente, unha sociedade oral empezaba a chegar a antropóloga a través de WhatsApp, porque a práctica que eles utilizaron a apropiarse de WhatsApp. Entonces vemos como de repente algo que parece o que está fortalecendo son determinados lazos da sociedade tradicional que estaban a punto de romperse. E que de repente algo tan sinxelo como un teléfono os transforma e crea un novo espacio. E ela dice, pero me mandaba, e me dice, pero están mandando todos WhatsApps, e tal, e audios, pois contaron, e xa me acordo, empezaron a recordar, claro, empezaron un proceso de recuperación de memoria individual e colectiva e empezaron a caerlle relatos por WhatsApp de maneira asíncrona, algo que un antropólogo ata agora non podía concebir. E se empezou a tecer de alguma forma unha rede social a partir de aí, non? Entón, ollo, porque estas son as paradoxas da sociedade de información e estas son as paradoxas que ten este tipo de historias. Tamén sabemos que, por exemplo, estos son os valores de usos da rede que aplicados a Galicia, do Estudio Xeral de Medios, que, como saben, é o traballo máis fiable para coñecer hábitos de consumo de información, non?
E, por exemplo, unha cousa curiosa que está aparecendo e nos amosa como se está transformando a rede é que en Galicia a rede ata agora tiña un consumo, falo das grandes cifras, non do traballo individual de cada persoa, sino das grandes cifras. O consumo estaba como máis orientado a un universo de lecer. Vamos notando en 2004, 2024-25 a penetración de internet como ferramenta de traballo. Vía seguramente a extensión do teletraballo, vía empeza outros usos de internet que van cambiando e nos revelan como a xente, por exemplo, compartir ficheiros na nube, o sea, WeTransfer, e todo isto subiu, o envío de correos electrónicos subiu, eso claramente é un consumo laboral en este momento, todo o mundo utiliza outras cousas para comunicarse a nivel personal. Bueno, as redes subiron algo, a búsqueda de información subiu. É dicir, hai unha serie de elementos de comunicación que nos indican que tamén a rede está continuamente movendo e, por mellor, está respondendo aos propios cambios da sociedade galega aí. Vale. Un segundo aspecto que é moi interesante é o que sucede co marco económico, que ten que ver ca sociedade de información, é dicir, que as empresas. Tradicionalmente coñecemos como hipersektor das TIC o hipersektor formado polas empresas que producen hardware, cacharros ou componentes, o gran volume en Galicia, que son as empresas que programan, que fan consultoría e que fan programación, e que é un volume importante en Galicia, e no hipersektor das TIC se inclúen as empresas de producción de contidos, como Galaxia, como as produtoras audiovisuais, etc. En Galicia ese sector, curiosamente, non sale mal parado, é dicir, sale, ainda que ocupa solo un 7% da facturación galega, é o quinto sector no Estado, despois de Madrid, Cataluña, Andalucía, que é moi importante, a Andalucía deu un salto moi importante nos últimos anos no sector das TIC. Comunidade Valenciana e logo está Galicia. Logo está Canarias, que saben que en este momento hai moita xente ali porque polas ventaxas económicas que ten Canarias, hai moitas empresas TIC que se están indo para ali, País Vasco, etc. Un dato moi interesante, como ven, é dicir, esta parte azul máis clara é a parte que ten que ver con contidos. E a outra parte, que é onde está o grosso de facturación, pois entre 60% e 70% do hipersector, está a programación e o hardware. É dicir, está software e hardware. E contidos esa parte que é máis pequena na facturación, pero que é moi grande en Madrid, que é moi grande en Barcelona, e que ten certo tamaño, e que en Galicia é aínda un pouco escasa. É dicir, a parte dos contidos dentro do volume global de facturación, en Galicia é relativamente pequena. O que pasou no último ano é que a exportación destas empresas creceu un 13% no último ano. E non só iso, senón, bueno, lo vamos a ver, non só iso, senón que por primeira vez superaron os 2.000 millóns de euros de facturación, que non é unha risa. E, bueno, sabemos que están concentradas donde estas son as principais zonas nas que están concentradas, as grandes macroáreas nas que están concentradas, sobre todo de Coruña, Santiago e Vigo, a zona na que están concentradas, pero aquí temos algo que mellor non estamos vendo e que vai medrando moi pouco a pouco en este momento. No último ano tuvo un crecemento dun 10,3%, que non un crecemento excepcional, sino que hai que insertarlo dentro dun crecemento relativamente positivo, bastante positivo, da economía galega en xeral, pero creceu un 10%. Este sector. E o crecemento, e vendo como é a proporción, vendo de maneira razonable como é a proporción da escala de contidos e da escala de software e hardware nas comunidades que van por diante, hai un marxe viable de crecemento facilmente de un 10 ou 15% para a parte dos contidos, que está aí. E que, porque Galicia non é diferente, podemos gustarnos de diferente, pero desde o punto de vista económico non é diferente a Comunidade Valenciana ou non é diferente a Andalucía. Hai un marxe de crecemento importante para o Senado. E ese crecemento pode ser interior ou pode ser exterior. Eu non me gusta ver os mercados como que son pequenos. Me gusta ver os mercados como espacios que poden medrar. E eu estou convencido que poden medrar. A cuestión é que hai que querer facelos medrar e hai que intentalo. Se seguimos vendo, alrededor porque vamos avanzando, unha característica tamén da sociedade de información galega é a súa resiliencia.
determinados hábitos. Aquí poden ver, estamos falando tamén de datos, estos son datos de ahora, es decir, fueron publicados por IMC agora, donde se concentra o maior consumo aínda de diarios de información generalista, que basicamente no norte peninsular, dunha forma, unha característica cultural tamén. Estamos vendo unha característica cultural. Aquí estamos incluindo o papel internet, a penetración do papel internet, que é algo bastante curioso, o mellor na nosa voráxine diaria pensamos que a xente non lee, pero cando vemos os macrodatos, pois resulta bueno, que por tanto, non sei, non vou entrar a xulgar se é bo ou malo, eu penso que é bo, porque na medida en que temos seralistas, temos esfera pública, ou ainda temos algo de esfera pública, porque creo que o que está pasando, cando desaparecen os diarios, é que desaparece a esfera pública, o espacio compartido. Entonces, para min isto non é malo, desde logo. O porcentaxe de penetración de internet ten que ver tamén. Fixademos na correlación, a porcentaxe de penetración de internet é menor aquí que, digamos, na parte oriental da península. Pero, como digo, estamos en valores moi elevados. E isto moi interesante, que vai sendo, que é a evolución dos lectores do que bichedes antes, de papel internet da prensa galega. Dos principais medios da prensa galega. E o que observamos é como pouco a pouco, a partir de 2010, o sistema se vai reconfigurando e, dicíamos, a voz perde moitísimos, pero nos últimos anos todos os medios galegos se estabilizan nunha especie de tope mínimo, pero se estabilizan aí, incluso chegan a crecer en algún caso, como pode ser o Faro de Vigo, pero observamos que, de alguma forma, os medios parecen que se están colocando na posición que vai a rexer nos vindeiros anos, dentro deste espazo. É dicir, despois dun papel de hexemonía moi relevante, van a seguir sendo importantes, pero o que estamos vendo aquí, posiblemente, nesta caída, neste equilibrio, a partir de 2022, pode que estemos vendo o escenario que vai rexir os vindeiros anos. Un escenario no que os medios van a convivir con máis actores. E isto é moi interesante, é moi difícil comparar as estadísticas de medios porque hai poucos datos, son opacos, a veces EGM ten, EGM non, pero quixen centrarme no seu impacto vinculado co anterior, que é o que sucede cando levamos eses medios ás redes sociais. Como saben, os datos das redes sociais hai que manexalos con cuidado, non polos datos en sí mesmos, que son absolutos, son datos que están públicos e que ti podes coller, sino porque realmente o éxito dun medio nunha rede social ten que ver co esforzo que fai nesa rede social. É dicir, hai máis factores, pero un deles que está claro, é dicir, cando se lo ocurra, consigue máis público que cando non. É dicir, cando fai traballo. Non? Pero hai unha serie de datos interesantes, aquí puse unha comparativa de diferentes elementos. Non? Arriba están, por ter referencias, que a veces temos referencias dos medios máis destacados en internet españois e portugueses. Español, el diario.es, El País, e o Xornal de Noticias e o Expreso, que son os principais medios de audiencia portuguesas, que é moi importante para ter realmente unha escala, porque poden comparar ustedes as métricas do Xornal de Noticias ou do Expreso, por exemplo, o Cabo de Galicia. Teñan en conta que Portugal hai 9 millóns de persoas. En Galicia 2.700.000, con independencia de que haxa xente exterior, que sume. Ollo, porque a veces pensamos que as cousas son e podemos ver como son as métricas que están aí mesmo. Non está Facebook por unha cousa da Voz de Galicia, por unha cousa que logo lles vou a ensinar. Nos axudan a comparar un pouco e ver realmente un pouco onde estamos en comparación. Insisto, pensen que Portugal son 9 millóns de personas, non somos 2, un mundo diferente, etcétera, etcétera. E despois aquí en azul están medios en galego. Isto é importante fixarse nesto. É dicir, os medios en galego, a TVG é o que máis ten, e o resto dos medios, temos TVG Galicia 24 horas, que saben que é un pouco unha conta moi volcada a pequenos clips de vídeo, un pouco para competir con outros espazos, Radio Galega e os medios en galego. E aquí é onde está un pouco parte do que deberíamos reflexionar. É dicir, que, logo vamos a ver, hai unha tendencia que nos está falando dun teito, que nos está falando dun conxunto,
de persoas dentro do global. E aquí é onde está realmente o que temos que ser moi conscientes do que vamos a ver. Antes de velo, un detalle curioso que ten que ver coa Voz. A Voz non ten Facebook. A Voz, bueno, non sei se o ten, pero busquei e non o encontrei. Facebook será, porque a Voz ten unha estrategia de potenciar os Facebook das edicións locais da Voz. É moi interesante, porque se colles aos Facebook das edicións locais da Voz e as comparamos coa área, coa poboación da área a que se dirixe cada unha desas edicións locais, áreas metropolitanas, no caso de Vigo metropolitana, no caso de Coruña, etcétera, etcétera, hai unha tendencia moi curiosa que é que alrededor do 30 e 40% do número que se nos indica na poboación da área, digamos, está vinculada como seguidores de Facebook, 30-40%. Sempre se repite ese dato. Non son capaz de explicarlo exactamente, me parece, non quero explicarlo de maneira mecanicista, pero sí hai unha tendencia en que un 30% aproximadamente, se temos unha poboación de 100.000, alrededor dun 30 ou 40 sigue o medio local en Facebook. Cando hai máis dun medio local, no caso do Progreso, no caso da región, as cousas son un pouco diferentes, pero en relación a esa poboación hai un 30 ou 40% que sigue o medio local na rede. máis ou menos. Agás, e isto é fascinante, o caso das edicións do rural, ou das edicións que non son das cidades. Por exemplo, en Carballo hai un 120% de seguidores con respecto á poboación de Carballo, porque son todos da Coruña, vamos. É dicir, e no resto, no Barbanza, en Arousa, hai un 70% con respecto á poboación. Que estamos vendo aí? Pois as dinámicas dos emigrantes que siguen conectados ao seu territorio e que en Galicia é moi importante ese factor local e que elevan eso con respecto ás propias cidades. Como les digo, simplemente un pequeno xogo con cifras, pero que nos axudan a entender un pouco como funcionan as identidades galegas na audiencia. Vamos a volver ao caso anterior, o que decía dos medios en galego. Fíxense nestes dous datos. Estas dúas contas, ou estas dúas personaxes, ou persoas, son das contas máis seguidas en lingua galega en redes sociais. Rogelio Santos, que é un mariñeiro, que saben de por todos son, e Orgullo Galego, pois que é un rapaz, creo que de Vigo, ademais, que leva unha conta. Fíxense tamén outra vez nas magnitudes. Estamos nas mesmas, máis ou menos. Por suposto, hai influencers galegos que teñen millóns de seguidores moi importantes, pero que operan, digamos, a nivel de contidos e a nivel do seu mercado, pois español ou é global. Aquí estamos falando das contas en lingua galega. E van a ver que nos saen casi as mesmas contas que nos medios. Que significa isto? Estamos movéndonos a nivel hipotético nun segmento moi concreto dentro da audiencia galega, que comparte toda unha serie de referentes, que dunha forma, a veces están nunha, a veces na outra, pero estamos movendo 200.000 persoas, 200 e pico mil persoas que nos estamos movendo. É dicir, aí, hai algún tipo de cesura, hai algún tipo de fenda que nos impide pasar para outro lado? Porque habitualmente, no paradigma habitual, tendemos a pensar que os galegos, pois, pasan do galego ao castelán, simplemente se o contido lles interesa, así de fácil. E se non é así de fácil, isto é outro tema, se non é así de fácil, se realmente hai unha cesura que temos que abordar de outra forma, coller un touro polos cornos e ver se realmente eso non é ese estado en que creíamos que, no, si comunicas en galego, pero se o faz así moi guai, moi ben, si vai a funcionar. E se iso ten un teito? Porque eu teño a sensación de que hai un teito. E levo 20 anos e pico comunicando en internet e teño a sensación de que hai un teito. E temos que ser moi conscientes de que o que provoca o teito para romper ese teito. E o mellor moitas veces nos discursos e nas análisis que facemos non o facemos, non somos moi conscientes de por que pode ser. Porque nos dá un pouco de medo. Volume de contidos en lingua galega. É moi difícil saber estimacións, poder sabelo, non? Unha aproximación que se utiliza dunha web que se chama W3Tech e que metodolóxicamente eu non me fío moito, pero é un dos poucos datos dan, falan de que en galego están ao menos do 0,1% dos sitios web mundiais. Esa é unha cifra realmente demasiado grande como para poder ser unha cifra operativa. Tampouco nos permite saber moitas cousas, pero temos outros datos que nos axudan a entender un pouco os volúmenes de contido en lingua galega, que son moi difíciles de chegar. Un dato moi interesante, por exemplo, é o que pasa ca Wikipedia, no que Galicia foi bastante pioneira no seu momento, é dicir, produciu bastantes contidos relativamente rápido, pero hoxe en día ocupa unha posición relativamente modesta.
E me sorprendeu moito do vasco, porque tiña a idea de, a última vez que consultar este dato, que fora había 10 ou 15 anos, tiña a idea de que o vasco estaba bastante máis modesto en este dato. Me quedei alucinado cando vin que había 473.000 artigos en euskera. E de repente, cando empecé a mirar, claro, vi unha cousa que non vira hasta ese momento e que me pareceu unha cousa moi interesante, que houve realmente unha serie de iniciativas privadas e públicas como moi conscientes de que o idioma necesitaba prestixiarse na rede e que unha forma fácil e barata de facelo era a través de Wikipedia. Que me parece unha idea genial. Superfactible, moi fácil, traballando, bueno, fácil, a ver se me entenden, pero é moito máis fácil que outras cousas, vaya. Entonces houve o goberno vasco apoiou varias liñas de traballo con Wikipedia, hai os 900 e pico redactores de artigos en vasco traballan moito, están bastante disciplinados, e se estamos pensando en futuro da lingua e da cultura galega na rede, nun espacio internacional que faga visible e que nos cree orgullo e que nos faga sentir que progresamos e que avanzamos en algo, que é algo que necesitamos como auga de maio, a Wikipedia é o sitio. A Wikipedia é o sitio. Pero, e a xente de Wikipedia traballa, pero son un grupo moi pequeno, e aí unha forma de crecemento, se pensamos en cousas e pensamos en ideas que nos proxecten e que nos fagan decir algo e que de repente escalamos nos postos do mundo, que é o que parece na comunicación do goberno vasco. Estamos só no posto 41, e que o goberno vasco, hai 10 anos, tiñan 53.000 artigos. Unha forma que fixeron é dicir, pois escalamos o posto 40. Será importante? Non será importante? É cousa de ustedes. Para min é importante ter un titular que diga o galego acaba de escalar 5 postos lingüísticos na Wikipedia. E non só eso, é tremendamente útil para os rapaces e para a xente, para poder traballar e para ver contidos de todo tipo, non só galegos, en galego na Wikipedia. Nunha páxina que é a mellor páxina posicionada do mundo. En Google. Entonces, que temos algún tipo de problema vinculado a isto tamén se pode ver nos dominios, non? O dominio galego.gal é un dominio caro, pero quero dicir tamén, por exemplo, ahora hai ofertas, con certa frecuencia de ofertas, é algo que temos que saber por que nos está pasando isto. Si se nos enche a boca, non necesariamente a xente de galego falando, todo o mundo falando de Galicia, por que non estamos utilizando tantos .gal? Bueno, pois eso, mellor, temos que coller estes toros polos cornos e pensar por qué. Seguimos avanzando. O esforzo institucional de diferentes institucións e entidades, de diferentes signos políticos nos últimos anos de digitalización foi enorme. O principio, é dicir, nos primeiros 10 anos de Internet, era super difícil moitas veces falar ca xente de arquivos e de bibliotecas alrededor de temas de digitalización. Se lle daban voltas a moitísimas cousas, non se poñan de acordo cos estándares, era moi difícil, había problemas de formación, a xente, todo o mundo estaba saturado de traballo, tampouco se quería asumir máis, como é lóxico, era moi difícil. Gracias ás transformacións que se deron en ámbito europeo coa adopción de estándares compartidos por todo o mundo, nos últimos anos o salto de digitalización foi brutal. Foi brutal. E moitas veces a calada. O portal de Diputación da Coruña ten 500.000. A Memoria Digital de Cataluña ten 3 millóns, Galiciana ten 672.000, pero miren que é moi difícil en Galicia conseguir que a xente se poña de acordo para, según vas tendo estándares. E isto é un fenómeno novo que é fascinante e que a veces involucra tamén a propia sociedade. Por exemplo, que fixo a Real Academia con Galicia nomeada e a cantidade de participación que hai, que funciona como todos os portais sociais. Hai uns superusuarios que publican moitísimo e moitos que publican pouco, pero este é un fenómeno que coñecemos en todas as redes de hai 20 anos e hai que convivir con el e é normal. Que esa xente que publica que curra un mogollón é xente que, pois, o que quere anotar as cousas da parroquia e xa está. Non pasa nada, este é un fenómeno normal, pasa na Wikipedia tamén, a nivel global, pasa en todas partes. Pero houve un salto en aqueles espacios nos que as institucións converseron coa sociedade en intereses con saltos enormes, non? Ou, por exemplo, aquí, este é un proxecto que eu coñezo ben porque o fixen eu con outra xente e, dicir, se etiquetaron 13.500 obxectos de patrimonio, espacios de patrimonio. E o fixo a xente, eu debín subir 50.
É dicir, non tuve tempo máis. É dicir, é moita xente moi diferente que empezou a etiquetar e se deron avances enormes, enormes, enormes. Sobre todo cos escasos recursos que hai. Que ocorre? Que eu, por exemplo, si cando falamos de elementos factibles e cando falamos pensar no futuro, construir memoria digital é algo tremendamente factible, porque na memoria estamos casi todos de acordo. Casi todo, en que a memoria é relevante. Igual non estamos relevantes en outras cousas, pero é moi fácil que todo o mundo este de acordo na relevancia da memoria. No que ten que entender. Temos e a memoria, o bo que ten a memoria, é que a memoria permite conectar as xeracións maiores con xeracións novas. Porque a memoria o que permite é crear narrativas que a xente nova pode coller e empregar. E iso sei non moi ben por un proxecto que temos no Consello, que é o Álbum de Galicia, que son biografías. Entonces, no Álbum de Galicia se empezou fomos un pouco de despiste. É dicir, ao principio empezou o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos a facer biografías de mulleres que eran moi pouco coñecidas. E empezaron eles, co álbum de mulleres, elas a poñer biografías. E de repente eso provocou que moitos rapaces novos atopasen biografías e vidas coas que podían conectar e que podían relazar e que se apropiaban co seu mundo. Entón, a memoria permite iso. Non unha cousa de vellos. A memoria é crear un almacén no que os novos poden atopar relatos para eles. Haberá outros que non importen nada, pero hai moitos que sí. E non sabemos polo Álbum de Galicia porque hai moitísimas figuras que se empezaron a relanzar e que son contadas desde unha perspectiva contemporánea a partir de biografías que se fixeron aí. E pasa o mesmo con moitísimos elementos de divulgación e difusión de moitísimas destas repositorios e entidades. Entón, isto é moi factible e queda moitísimo por digitalizar. E quedan moitas entidades locais, por exemplo, de asociacións locais que publican revistas, que teñen contidos valiosísimos, que só nos falta convencer a eses señores de que non van morrer por subir un PDF. De que a revista que sacan todos os anos con artigos, igual que lle dan, ese PDF se sube a algún sitio. E que o mellor, un proxecto factible por parte da Administración Autonómica é ter un repositorio para todos estes materiais. E que garantizar que si se olvidan das claves da web, non desaparezan, que queden como Minerva da USC. É dicir, un repositorio institucional para todo este tipo de publicacións de revistas que conectan xeracións. O mellor non directamente, pero o que estamos seguros é que moito dos relatos que hoxe en día, por exemplo, con temas de xénero e todo isto, veñen de cousas que foron colgadas. Se esas cousas non tuveran sido colgadas, moitas deses cómics e historias así non terían esa espesura, esa densidade. E iso é algo moi factible que podemos facer para o futuro. Ou como, por exemplo, Grial, que está colgada toda. E é tan fácil como foi subir un drive, que o que está Grial está todo en PDF un drive. É unha barbaridade. É dicir, eu utilizo todos os días. É unha brutalidade. Entonces, eso é algo moi factible que podemos facer. E podemos facelo. Eu vou rematando alrededor dunha idea. Xa vou, en 3 minutos estou, Llerena. As redes nos están levando a outro lugar. As redes tiveron un efecto moi positivo para a cultura galega. Por qué? Porque a cultura galega estaba feita por moitos activistas individuais. Moitas veces. 2 persoas nunha vila, outros 2 nun sitio, e o caso máis claro, e o que máis podo coñecer que o patrimonio cultural era así. É dicir, o señor que se preocupaba polos castros e as mamos, pois era un señor nun sitio, outro noutro. Toda esa xente se conectou a través de redes sociais. O modelo teórico no que se crean comunidades horizontais se veu claramente, pero cando se conectaron, toda esa xente en redes sociais empezaron a compartir información e empezaron a xogar de outra forma co patrimonio. E empezaron a conectarse especialistas profesionais con amateurs, aficionados con tal, non sin tensións, pero se xenerou un espacio novo para o patrimonio cultural. Que fai que hoxe en día, para ben ou para mal, Galicia é o territorio da Península Ibérica no que se están realizando máis excavacións arqueolóxicas. Eu creo que para mal. Pero ten que ver coa demanda social dese tipo de accións. Digo para mal, non se me entenda mal. Creo que para mal porque se están facendo sen orden nin concerto nin programas de investigación. Entonces, o que estamos facendo é furar xacementos sin haber un programa de investigación que procese ese material. Pero ese é o sentido que ten. Entonces, eso foi moi potente. Para unha cultura como a galega, ese tipo de redes foron fundamentais.
en moitísimos ámbitos. Eu falo do patrimonio cultural, pero en moitísimos ámbitos. Foi fundamental para vencer os problemas da escasa atención que ten a cultura nos medios de comunicación tradicionais, que fixo que os promotores desenvolvesen os seus propios canales. Pero eso creo non é un problema, que moitas veces tirar a toalla cos medios de comunicación. Como xa nos ven, e xa nos dan un like, e incluso o sitio mellor se enche, e o concerto se enche, xa está. Claro, pero o problema é que xa está dentro desas 200 e pico mil persoas, 300.000. Pero o noso problema é que necesitamos unha cultura con máis números para ser máis viable. E eu, simplemente para rematar, suxiro aprender da música e do que pasou ca música e a capacidade da música en este momento, a música en galego, de insertar circuitos amplios, de superar os límites de alcance social que estaban hasta agora limitados noutros espacios e na súa capacidade de facelo de forma non planificada. É dicir, todos máis ou menos foron conscientes do que tiñan que facer para conseguir chegar. E ese exemplo da música, vale que a música é algo sempre moi especial, pero creo que ese exemplo é perfectamente aplicable a outros ámbitos da cultura. E rematando co tema de inteligencia artificial, para conectar co debate que comentabas, é algunha cuestión. É moi interesante o que vai suceder o que está sucedendo ca inteligencia artificial, porque como antes comentaba María, é a primeira vez que realmente a cultura galega, a lingua galega está moi presente en todas estas ferramentas. Fáltanos aínda na sintetizadora de voz, casi máis responsabilidade nosa que das empresas, por varios motivos, pero é moi importante, é dicir, estamos podendo comunicarnos con estes sistemas en galego. Un dos elementos que se está desenvolvendo máis é a traducción automática. A capacidade, é dicir, a traducción automática, relativamente de calidade, que está dando a inteligencia artificial, vai a eliminar trabas e barreiras. Para min, a inteligencia artificial, con todos os debates que ten, en liñas xerais, é un enorme aliado potencial da cultura da lingua galega. Pensando ben. E non teño moi claro que estemos abordando esta cuestión. E porque o único que vemos, e con razón, son manifestacións moi críticas alrededor da creación xenerativa de imaxes e vídeos, e é normal que se sean críticas porque hai problemas moi serios relativos a dereitos de autor e propiedade intelectual. Pero, dito isto, hai 50.000 posibilidades distintas que se poden traballar con inteligencia artificial. E non hai que teñer medo, e en este momento somos unha cultura moi pequena, entonces temos medo de que nos poñan a caldo se empezamos a facer cousas de inteligencia artificial. E eu creo que non se trata de facelas ou non facelas, se trata de facelas sabendo facelas. É dicir, evitando, digamos, cuestións que fagan máis vulnerable ao sector cultural, senón o que temos que facer é potencialo. Pero é unha oportunidade absolutamente brutal. E remato con un exemplo de que, ollo, porque isto está todo moi marcado pola estrutura social. Cando Google apareceu, Google, cando devolvía os resultados, os devolvía en base á calidade das páxinas e o número de ligazóns que tiñan esas páxinas desde outras. Iso facía que se un contido en galego estaba ben, ese contido salía primeiro en Google. E iso tiña na práctica, falaba no 2003-2004, tiña un elemento na práctica moi claro, que era que alguén desde fora, se ti tiñas a mellor páxina sobre Luis Tosar, en ese momento que Luis Tosar estaba emerxendo como actor, salía galego primeiro. E a xente de repente descubría Galicia, descubría que había un idioma, preguntaba sobre eso, chegan a ti. Houve un momento que Google fixo un cambio no algoritmo e decidiu, para personalizar e achegar os contidos do usuario, desde unha mentalidade anglosaxona monolingüe, decidiu privilexiar a lingua na que estaba configurado o navegador de usuario. E dun día para outro, todas as webs en galego prenderon un 30% de audiencia. Dun día para outro. E, detrás deso, non é unha decisión tecnolóxica, no fondo é unha decisión cultural, identitaria. Entón, a forma de evitar isto, ou non sei se é a forma de evitar isto, pero a maneira de estar previdos con isto, é ser consciente de que nesta nova etapa deberíamos ter certo control sobre a tecnoloxía coa que operamos en todo este mundo para evitar que estes problemas ser tan vulnerables a todos estes espacios. Entonces, hai un certo marxe de oportunidade por aí. E só espero que podamos aproveitarlo. Moitísimas grazas. 9 minutos.
Imos co... Escoitase? Teño a sensación de que non. Imos coa segunda ponencia da tarde. Despois desta segunda ponencia faremos unha breve pausa e o remate das 4 é cando teremos o espazo de debate. Recomendo que tomedes notas porque, carai, creo que vai ser un debate moi apetecible e gorentoso. Grazas, Manuel. Silvia ten problemas co software. O que controla de PC que me Aí está. maximice aí. Gracias. Ben, Podo coller unha auga? claro, para iso. Gracias. a intervención de Silvia titúlase Galicia Online, a cultura e a realidade social galegas fronte á omnipresencia do digital. Como condiciona as realidades sociales, sobre todo o futuro dunha cultura como a nosa, o novo tempo marcado pola tecnoloxía global da comunicación. Silvia Vázquez Lorenzo é licenciada en Ciencias da Información e posgraduada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Santiago de Compostela. A súa carreira profesional descorreu polas diversas facetas do mundo da comunicación, desde o xornalismo radiofónico, televisivo ou digital, a dirección de comunicación para diversas empresas galegas, a publicidade ou a dirección de marketing para multinacionais como IKEA. Foi profesora de comunicación digital e marketing na UIE, que non sei o que, Universidade Intercontinental. Agora é a Escola de Negocios que Vale. de Abanca na Coruña. Perfecto. Bueno, da Coruña e en Vigo tamén. En Vigo tamén Sí. hai, sí. Ou Cesuga, e tamén é cofundadora da startup turística Ruta Nacional Sexta, que gañou o premio ao mellor proxecto de turismo emerxente da Deputación da Coruña. Deixo-vos con Silvia e con Galicia Online, a cultura e realidade social galegas fronte á omnipresencia do digital. Moitas grazas. Creo que se me escoita ben. Ben, pois nada, eu quería comezar agradecendo moitísimo o convite para estar aquí. Para min é unha honra grande. Son dunha familia na que a cultura galega sempre foi relevante por parte de pai e por parte de nai. Lembro ter revistas Grial na casa cando era pequena, sen saber que era aquelo, parecíame que tiña moito texto. Tiña moito texto para min. Pero unha Silvia cativa de 10 anos, entón nunca entraba a elas. Pero é certo que sempre me chamaron a atención polo deseño, o logotipo da revista, non? Anos despois, pois, fui xefa de prensa en Irindo e xa o mundo da cultura galega foi moito máis asequible e asumible, xa nos atrevimos a ler este tipo de contidos. Bueno, agora mesmo a miña faceta profesional non está ligada directamente á cultura galega no sentido estricto como pode estar ligada a unha editorial, pero creo que en certo sentido tamén estamos facendo cultura galega. Dende o proxecto que levo agora, que é a Ruta Nacional Sexta, estamos traendo xente de toda España, algunha de fora de España, esperamos que cada vez sexa máis de fora do resto de Europa e de América, traéndoos a Galicia dun xeito de lecer, nunha viaxe de road trip divertida, por unha estrada que quedou semideserta ca apertura da autovía A6, hai xa máis de 20 anos, e creo que cando falamos de cultura galega, isto tamén é facer cultura, non? Mostrar o que temos, mostrar o noso territorio, a nosa gastronomía e cultura. Ou seja, que a miña intervención vai un pouco nun sentido, quere ir nun sentido moi amplo, non? De falar como as novas tecnoloxías e internet configuran a nosa cultura e identidade hoxe en día.
E quería empezar cunha pregunta moi sinxela, que cantas veces ao día lemos algo en galego na internet? Pode que neste foro sexan moitas, igual sí, pero podo asegurarvos que a priori noutros foros diríanme que pouquiñas. Ao final, non son tan poucas como moita xente pensa, ou sobre todo moita xente nova de outros eidos, non da cultura escrita, por exemplo, de outros sectores, poden pensar, porque seguro que lemos algún chío en internet en galego, algunha mensaxe, algún WhatsApp, un artigo de prensa. Hai moitísimas interaccións hoxe en día e o galego é unha lingua viva na internet, cando a priori poderíamos ter pensado que cando chegou a internet nun mundo global onde quedan as culturas periféricas como ten sido sempre a nosa, non? O idioma, a nosa cultura que se transmitiu pois académicamente ou por libros ou por narración oral ou por cancións ou por cultura popular, hoxe tamén vive na internet. E isto lévanos a pensar en que Galicia non é xa só un lugar xeográfico, xa imos moito máis alá. Galicia é unha experiencia conectada. Galicia, falar de identidade e de cultura galega, para nós xa é entrar nun espazo digital, nun novo tipo de realidade social, que é a Galicia conectada, a Galicia que está dentro da tea de araña, que está cun fío interconectada, non? E son milleiros e milleiros de pequenas contribucións que falaba agora Manolo, por exemplo, que aínda queda moito, pero hai moito xa feito. O sexa, que a priori, cando falas de novas tecnoloxías e identidade galega, que pode dar como un pouco de medo pensar que facemos frente a un mundo globalizado, onde Marvel é o que se ve no cine, e Meta e Google dominan todo o cotarro, pois seguimos tendo a nosa oportunidade por ser distintos e por ser únicos, non? É unha voz que temos que conservar e traballar para que non esmoreza e para que cada vez brille máis. Somos unha comunidade online espallada polo mundo, unida por ese fío invisible que dicía, e isto, estar online, pode, xa vos digo, afastarnos ou achegarnos de algún xeito a nosa identidade ou a reformular a nosa identidade ou chegar a moitos máis públicos, non? Pasamos da Galicia como relato a Galicia como rede. E a rede non borra, senón transforma, multiplica, diversifica toda esa, redefine toda esa cultura ou esa identidade. Entón, o digital é un ecosistema onde Galicia, como todas esas culturas pequenas digo por número de persoas que estamos producindo aquí, non periféricas, pois temos aí o reto de existir cunha voz propia neste contexto global que hoxe internet e o mundo, non? Nos anos 60, a revista Grial xurdía de novo para artellar un discurso de país. Era a palabra impresa, a reflexión pausada, a comunidade de pensamento, e hoxe a conversa cultural pois prodúcese noutros espacios. Son espazos como redes, plataformas, canles digitais. Estamos falando de Galicia en todos os eidos, ou podemos falar de como somos os galegos nunha infinidade de opcións que non só
teñen que circunscribirse estrictamente a unha palabra escrita, non? Iso tamén, pero hai moitísimo máis. Entón, hoxe en día, o país pénsase tamén a si mesmo nas redes sociais. E temos, por exemplo, exemplos como Mainstream, como as tanxugueiras, que mesturan son tradicional con autotune, que de repente chegan a público novo fora de Galicia e que están construindo identidade, elevando a nosa identidade moito máis alá, dun xeito diferente, grazas, sobre todo, a esta nova globalidade que nos dan as novas tecnoloxías e a comunicación, non? Disto falaba tamén Víctor ao principio, que isto é algo que sabemos, non? Que o digital hoxe en día é omnipresente. Non podemos sustraernos a iso. Estamos, dende o momento en que a túa nai te chama constantemente por videochamada a través de WhatsApp ou podes falar coa túa avoa a través de videochamada, xa non podemos pasar disto, xa non o podemos obviar, non? Despois do COVID, creo que houbo unha gran chegada de todas as xeracións ao mundo digital, é algo que está entre nós e que é inherente á nosa propia sociedade. E non se trata só de ter conectividade ou simplemente ter un teléfono móvil, non? Non é estar en internet, senón que internet é a nosa mesma vida. Hai xente que está pendente do que pasa en internet para poder seguir adiante coa súa vida. Hai xente, por bo ou malo que pareza, que depende de likes nas súas redes sociais. Non falamos da miña faceta actoral porque xa me parecía demasiado meter na biografía, pero, por exemplo, teño moitísimas compañeiras actrices que consiguen un papel ou non en función dos followers, dos seguidores que teñen nas súas redes sociais. Isto pasa. Entón, non podes estar alleo ao que está pasando, non? Internet está aquí e non se pode escapar. Está en todas partes, en todas as capas, de xeito integral. É a capa invisible que condiciona a nosa economía. Por exemplo, o proxecto da Ruta Nacional Sexta, o que facemos é, sí, traer xente do territorio, pero primeiro localízannos en internet. Por exemplo, este verán conseguimos medrar moitísimo en seguidores, en xente que pediu facer a ruta, vir de viaxe cara a Galicia ata Coruña, expresamente, porque revitaliza a antiga estrada de Madrid a Coruña, Nacional Sexta. Entón, recibimos na Torre de Hércules na Coruña. Pois conseguimos moita máis xente viaxando cara a Coruña grazas a 2 influencers que viñeron e cantaron as maravillas de facer esa viaxe nunha semana, en furgoneta, parando, vendo castelos, parando en adegas, facendo unha viaxe de ocio, de disfrute. E recoñecendo o terreo que non coñecían por ter chegado pola autovía. Porque de repente ves cunha guía, un Google Maps que che leva pola Ponte de Cruzul en Becerreá, que é o antigo trazado da estrada, e de repente conectas con que ali houve unha batalla contra os franceses, etc., non? Que falábamos na comida. E vas descubrindo un pouco todo iso. E iso é grazas ao funcionamento de internet. Un par de influencers que chegan e de repente achegas esa información e esa identidade. Ao final, a moita máis xente abres ao público e o público reacciona positivamente. E a capa social, o xeito de relacionarnos a nivel familiar, coas videochamadas, cos WhatsApps, etc. A nivel político tamén. Estamos vendo que hai campañas políticas
que se gañan nas redes sociais, non? O caso de todo o lío americano, por exemplo. E, por suposto, a capa cultural, non? Entón, o digital non é unha ferramenta que usamos de vez en cando, é un marco operativo no que se desenvolve o noso traballo. O noso lecer, quen non está conectado a unha plataforma para ver contidos o que sexa fútbol, sexa poesía, sexa cine, é moi difícil non estar conectado a algo que nos permita consumir cultura, non? E isto, pois, é a nosa identidade. Entón, esta omnipresenza, pois, supón que a nosa vida cultural, a nosa lingua e a nosa realidade social xa non poden illarse do fenómeno tecnolóxico. E o futuro da cultura galega está dentro da tecnoloxía. Non pode ser sen tecnoloxía. Esa tecnoloxía non é un elemento neutro. A tecnoloxía non deixa de ser reflicte, é un espello, actúa como espello, reflicte as desigualdades que hai a nivel social, reflicte prioridades e reflicte valores da nosa sociedade. Non é algo neutro. No caso da cultura galega, pois, malia o que comentaba o meu compañeiro querido Manolo Gago, eu sí que penso que hai aínda fenda digital. Está claro que o mellor sí hai moito máis acceso, pero creo que a Galicia Online aínda non é uniforme. Paréceme xenial que todos teñamos 5G, pero a miña irmá que vive en Brión non fala comigo ata que non chega a casa dende o teléfono fixo, porque ali a cobertura empeza a dar chimpos e o 5G esvaécese. Eu, que vivo en Oleiros está na Coruña, hai un tramo en Bastiagueiro onde o meu teléfono deixa de ter conexión. Entón, vas falando e desaparece. Vas no tren, non podes manter unha chamada telefónica, non podes ir traballando no tren conectado a internet, porque non vai a conexión. Entón, aínda hai, creo, temos medrado moito e creo que avanzado moitísimo, pero aínda hai moito por traballar e por mellorar no caso da conectividade. Sobre todo, creo que temos unha Galicia urbana bastante conectada, que fai vídeos en 4K, teletraballa. Na Galicia rural, sí, claro que temos wifi, pero aínda hai bastantes complicacións moitas das veces, non? Pero non se trata só de ter ese acceso a internet, senón hai unha fenda tamén de coñecemento e de uso cultural. Porque se miramos a nosa demografía, pois a pirámide poboacional, obviamente, está invertida completamente, temos moita xente maior, que é unha maravilla, como tamén creo que axudou moito o COVID, como se incorporou a novas tecnoloxías, como poden ler o xornal, ou falar cos seus fillos, ou facer unha videochamada, ou relacionarse, pedir a cita médica a través do seu teléfono móvil, pero hai unha parte grande desa sociedade que non participa activamente na oferta cultural en liña. Iso quere dicir que non produce moito contido cultural e non recibe tampouco moito contido cultural. E aí hai un perigo de que esta parte da sociedade non se reflicta ou non estea presente nos contidos culturais. No cine, direivos, nas series é moi complicado. Eu traballo con rapaces de cuarto de audiovisual que están rematando. É moi complicado ver que fagan traballos fin de carreira que non sexan protagonistas de 20 anos, de 25 anos, falan
obviamente, da súa xeración, das cousas que lle pasan a eles. Onde estamos as outras xeracións? Non podemos sacar cousas novas se non estamos xa metidos na industria. Estar na industria cultural audiovisual, por exemplo, son procesos de longos, de 5 anos, de 10 anos, para poder sacar un guión adiante, conseguir a financiación e poder sacar unha película adiante, por exemplo, non? Entón, hai esta parte que temos, que internet nos facilita que seamos usuarios e seamos creadores a nivel persoal, pero depende das habilidades que teñamos, da facilidade que teñamos de acceder a ferramentas digitais, pode ser máis sinxelo ou non. E, dende logo, pois, a xente que é máis maior ten o máis complicado, non? E despois creo que temos outra fenda que esta é bastante cruel e inxusta por definición, pero é a vida, que o que non se ve no feed non existe. Hai unha brecha, unha fenda que nos dá o algoritmo, non? E o desafío máis importante que creo que temos como cultura é tamén vencer esas normas do algoritmo cambiante, constante, que é como unha tiranía, un xugo sobre o que estar traballando, non? Para sair. Este é o meu feed de onte, de Instagram. Se vos fixades, bueno, o sesgo, por suposto, de tema película ou cine, pero hai moito contido americano, internacional, colouse algo, unha publicación que fala en galego despois de estar toda a semana esa de 7 palabras galegas que non significan o mesmo que en castelán. Despois de estar toda a semana buscando pois inspiración para esta charla, non? Mirando contidos en galego, quen falaba en galego, quen falaba da nosa cultura, ou que retazos podíamos atopar da nosa cultura nunha canle como é Instagram, que é maioritaria e completamente global. Entón, isto é un reto. Creo que este é un dos retos que temos, porque as grandes corporacións tecnolóxicas como Meta, TikTok, Google, que están cambiando constantemente, operan cunha lógica de mercado global. No mercado global xa sabemos como funciona. O minoritario non lle é sinxelo conseguir estar presente, non? A lei do mercado é unha lei complicada para o máis feble. Gaña sempre o bully, non? Que se chama ahora, o grandón, o que pode. Cando un creador de contido publica en galego, pois o algoritmo ten a priori máis dificultades para recomendalo e para viralizar. Que si se colan, claro, que cousas que viralizan, cousas que teñen éxito. Hai unha tendencia, por exemplo, no audiovisual maravillosa, que non había hai anos, que eu estou super a favor diso, por exemplo, de que se están a primar os acentos de cada zona, xa hai películas, series, onde se sumerxe toda a trama nun territorio e se mostra ese territorio. Esta semana, por exemplo, a serie Animal en Netflix, que fala dun veterinario galego, non sei se alguén a viu, pero fala dun veterinario galego. É unha maravilla ver compañeiros traballando ali. Moitas veces, eu vexo en castelán, está rodada en castelán, pero está traducida e doblada a, non sei, 10, 15 idiomas máis de todo o mundo a través desta plataforma. Eso quere dicir que hai
centos de países seguramente que van a poder ver esta ficción inspirada en Galicia. Un dos capítulos empeza con a Santiago Boi, soa a Santiago Boi. É como unha maravilla poder ter isto que antes, hai 10 anos, tiñas que ter acento neutro, por exemplo, non che deixaban traballar. De feito, hai moitas producións onde como actriz ou actor non podes traballar porque tes acento galego, claro, é que de onde vou ter o acento se son daqui. Pero foron moitos anos de tentar traballar esa neutralidade e agora parece que hai unha corrente que é maravillosa, non? E hai, o novo cinema galego creo que está empuxando moito, e que se está primando pois a realidade de cada zona. E iso creo que é un valor que é maravilla e que nos fai gañar, non? Como cultura e como identidade. Aínda así, o contido en galego pois ten que facer en Instagram, en internet, onde sexa, non? En calquera rede social, por exemplo. Ten que facer un esforzo dobre para chegar a audiencias masivas. Porque o máis sinxelo é que chegue algo en inglés ou en castelán. Pola lóxica da globalidade, son máis, non? Entón, eso fórzanos a ser máis orixinais, a empurrar máis, pero creo que sí, aínda así, podemos facelo. Despois hai unha cousa neste mundo digital, actual, que tamén é a economía da atención. Os rapaces, ou non tan rapaces, a miña xeración cada vez consume máis contidos inmediatos. TikTok e os reels de Instagram viñeron a destrozarnos a cabeza directamente porque xa non aguantamos estar diante do televisor ou diante de calquera contido audiovisual quietos unha hora mirando algo. Estamos afeitos a vídeos rápidos, a sons rápidos, a todo consúmese con moita celeridade, non? Entón, isto é unha ameaza para formas culturais máis profundas, máis complexas, como o ensaio, literatura extensa. Como facemos para que neste mundo onde prima esa economía da atención, isto siga tendo o seu espazo, non? Estea ao alcance de quen queira ou poda ou estea no momento de consultalo. Tamén creo que podemos facer moito co que dicía Manolo antes, de rexistrar toda esta produción cultural que temos, que haxa opción de ter grandes contedores de produtos culturais galegos, de escritos, non? Dicías, das revistas de asociacións. Isto é cultura que se non o atesoramos, ímola perder. Entón, por aí, creo que hai algo non só a nivel particular, senón a nivel institucional que hai que tirar e hai que protexer, porque é a nosa cultura e a nosa identidade. Vale. Entón, que pasa coa identidade? Homoxeneízase ou imos cara a hibridación? Que pasa entre o local e o universal? A min, poño este rapaz, é un PDF, non o podedes escoitar, pero invítovos a que o poñades en TikTok. É un chaval do Bierzo que toca a gaita e está todo o rato en híbrido, en formato híbrido. Aquí está collendo un éxito de La Morocha, de chavales, da xeración moito máis nova, que soou hai 2 veráns de xeito masivo, nas festas populares, discotecas, etc. Está tocando ca gaita. E funciona super ben. É unha maravilla escoitalo. Entón, e ademais é un tío do Bierzo que está reivindicando constantemente a nosa cultura. Sei que o Bierzo é Galicia,
de feito, falas con eles, son de aquí. A ruta pasa polo Bierzo, é moi gracioso falar con eles, e dignos, no, es que nosotros non somos de León, es que nosotros León no queremos saber, es que estos leoneses, no. Ellos, joder, os do Bierzo... Os do Bierzo non queren ser de León, os de León non queren ser de Castela León. Entón é como, madre mía, non está é simpático velo dende fora, claro. Pero bueno, é un rapaz que está reivindicando a nosa cultura dende outro dun territorio anexo, por suposto, pero non é a nosa fronteira estricta, non? E hai moita xente así. O mellor non fan contido estrictamente só en galego, pero igual si mesturan de vez en cando o galego, igual si de vez en cando poñen unha publicación en galego, mantemos viva a lingua, pero as raíces, a cultura, a identidade vive tamén doutro xeito, non só exclusivamente na lingua, non? Ou debido á lingua. Aínda así, internet, as novas tecnoloxías lévanos a unha tensión entre a identidade cultural propia e as forzas de homoxeneización da comunicación global. Hai un risco de convertirnos en homoxéneos, en que todo sexa homoxéneo e perder público por aí, non? Pola sobreexposición a contidos globais, pois os rapaces, ou seja, os fans de Taylor Swift. Podemos conseguir que estes fans de Taylor Swift que tolean por ir a Madrid e fan 2 días cola para ir a ver a súa cantante favorita, teñan clara a identidade e sexan voceiros da nosa identidade tamén doutro xeito, non? Son todo como pequenos retos, non? Polos que merece ou paga a pena pensar e ver como mesturamos todo para seguir o noso camiño e non perdernos. Aínda así, todo isto de a omnipresente cultura americana, por exemplo, non? Que fai peligrar o mellor a nosa cultura local ou... Pois aquí vemos que a digitalización non ten por que ser un perigo de chegar a esa globalización total, senón unha oportunidade para crear contido en galego noso, cultura propia, e tamén levala por o mundo adiante. Temos unha oportunidade na visibilidade tamén, que nos permiten as redes sociais, o acceso universal a plataformas digitais, etc. Non? Creo que unha das mellores ferramentas que a cultura galega tivo en tempo, porque nos permite difundir, crear e chegar a moita máis xente. Non? Conectar coa diáspora tamén, e conectar con novos públicos. Falábamos antes do exemplo da música. Na música está pasando isto e de repente non teñen as barreiras iniciais ou as barreiras antigas que tiñan antes dentro da industria musical, e agora hai rapaces que xorden, que ademais hai un boom de grupos e de solistas que están traballando con raíces e coa música tradicional, co folclore, mezclándoa con novos sons. E aí hai unha oportunidade tamén moi grande. E despois temos a hibridación cultural como forza neste novo escenario. Non? O futuro da nosa identidade creo que pasa pola mestura, polo localismo, non? Utilizar o local con ferramentas globais, o galego e a nosa cultura en podcast, en streaming, en series, podemos contar as nosas historias e valernos das novas ferramentas globais para meter un pouco a nosa patiña e sair por aí, non?
medrar por aí. Como temos o futuro? Penso que hai vexo 3 piares cara a un futuro sostible no canto a cultura galega, a transmitir a cultura galega no novo mundo digital. Primeiro, precisamos de investimento e de alfabetización crítica. Necesitamos non só investir en hardware ou en banda ancha, senón formar a xente en competencias digitais críticas. Necesitamos creadores e necesitamos consumidores que non sexan meros consumidores pasivos, que sexamos activos e difundamos e falemos, transmitamos a nosa identidade como galegos que somos. O galego enfróntase a un reto decisivo tamén, que é existir na infraestructura digital. Non só é falar galego. Hai que incorporalo a todos os sistemas novos de IA, de traductores, de recoñecemento de voz, de redes sociais, plataformas. Aí a inteligencia artificial abre un novo espazo que é unha maravilla. Nos na ruta, por exemplo, estamos collendo a guía de 250 páxinas que temos de todo o entorno da estrada, o galego, de maneira super sinxela, a través de inteligencia artificial. E iso ímolo facer a galego, pero ímolo facer a alemán, ímolo facer a inglés, e imos falar, explicarlles o que é a Ponte de Cruzul de Becerreá, os alemáns que veñen, ou os portugueses que veñen, e que cheguen e mamen a nosa cultura e saiban o que é o caldo galego que nos preguntaban outro día, ou que vayan máis alá do cliché, de que veñen moita xente de Madrid e yo quero marisco. Bueno, somos máis que marisco, por favor, non? E isto danos, coa inteligencia artificial, temos unha nova ferramenta moitísimo máis sinxela para traballar toda esa parte. Pero que pasa? Que temos que enseñar a inteligencia artificial quen somos. Entón, o que dicía Manolo tamén da Wikipedia, por que non investimos en ser grandes? Porque a inteligencia artificial necesita fontes, e mellor que sexan fontes fiables. Entón, necesitamos de onde vai contido de calidade en galego correcto, quero dicir, que non sexan bulos, que non sexan algo funcional, non? E despois precisamos falar galego aos sistemas. Quero dicir, está xenial que na Facultade de Xornalismo falemos todos galegos, porque somos xeniais, pero na Facultade nunha enxeñería, non? Enxeñería informática, canto galego se fala? Teño máis dúbidas, non? E aí temos que estar, porque necesitamos que a xente que está creando toda esta infraestructura estea tamén traballando na nosa lingua e sendo consciente de que isto sae se nós somos partícipes, estamos neste traballo, non? Vai moito máis alá que, por suposto, o mundo literario é fundamental, é super importante, pero é que temos que ir moitísimo máis alá a todos os ámbitos, a todos os eidos da vida e do coñecemento en galego para poder tirar para cara adiante, non? E ser nós, e ser o galego no mundo digital. Temos que producir contidos en galego e estar nomeando o mundo segundo a nosa perspectiva é unha parte de, bueno, é ter unha soberanía cultural, non? E isto, como cultura e como país, precisámola ter, ser soberanos culturalmente. Entón, a terceira pata, precisamos dun liderado institucional.
porque hai moitos creadores en galego que non chegan a bo porto porque costa diñeiro facer as cousas. Non, hoxe falaba, unha das fotos que tedes aí, esta de Xerme, é dun videoxogo en galego que leva un par de anos traballando un par de anos, sairá case seguro o ano que ven, leva unha produtora que se chama Cariño Films e falaba da produción dos videoxogos en Galicia. Dicía que é moi incipiente porque había, por exemplo, unha produtora que sí estaba facendo Gato Salvaxe, que creou algo que non se vendeu ben e tivo que pechar. Entón, como podemos axudar dende as institucións para que a xente que ten ideas, que ten ganas de poñer a nosa cultura por diante, poida facelo e poida ser parte de todo este groso mundo do que ten que ser a cultura galega nas novas tecnoloxías, non? Cada vez que falo cun compañeiro ou algunha compañeira para facer unha serie en TikTok, unha serie en Instagram, unha videoserie, a primeira dúbida é: facémola en galego ou facémola en castelán? E é como ti que és traballador cultural de aquí, tes a responsabilidade de facelo en galego, pero tes moito en contra na sociedade, no xeito de facer. Hai moita xente que non o quere facer en galego, que non quere facer a webserie en galego porque quere chegar a máis xente. Estamos vendo a Luís Zaera soltando en Animal frases en galego que nunha serie que está en castelán, pero solta frases en galego, subtitúlanse e maravilla. Non pasa nada. En Alemania van ver o dinlle vai a merda, non me lembro como se chama, o seu personaxe. É a nosa expresión. Estamos vendo Retranca en galego, e subtitúlase e xa está. Pero hai unha resistencia. Hai unha resistencia a facelo en galego. Eu como pasoume, conto vos outra anécdota, isto foi cando se abriu IKEA na Coruña no 2010, eu era a xefa de marketing da compañía, tiña a responsabilidade de abrir a nivel, bueno, toda a parte de marketing e de comunicación da compañía. Éramos 9 xefes de departamento, co xefe de tenda. Tivemos unha reunión que nunca esquecerei na miña vida, de discutir se a web do IKEA da Coruña ia estar en galego ou non, que cheguei a poñerme vermella da tensión que houbo naquela reunión. Que pasaba? Que dos 9 xefes de departamento, só 2 éramos galegas, o resto viñan de fora. Xefe de vendas, de food, de logística, de administración. Só recursos humanos e marketing éramos galegas. Vivíamos ali, na Coruña. E facer a versión en galego da web saía máis caro. O máis sinxelo era coller a versión castelá, que era en español, a que tiña a compañía en xeral, viña de Madrid, etc. Pero a versión catalana, as tendas de Cataluña tiñan a súa versión en catalán, porque a normativa, a lei, forzaba a compañía a ter a versión en catalán. As tendas de Euskadi tiñan a súa versión da web en euskera. E nós non íamos ter a nosa en galego porque non había obriga legal de facelo, co cal a compañía, para que ia gastar ese diñeiro en facela. Afortunadamente, tiven que preparar unha disertación entre todos os compañeiros de por que é importante facela en galego. Porque o que me dicían, ademais, os que eran de fora de Sevilla, de Madrid, de Asturias, dicíanme, es que no todo el mundo entiende el gallego. E era como, mirade, vamos a ver.
fun á Real Academia, fun ao Consello, fun ao Instituto Galego de Estadística, fixen unha presentación de, sí, o galego enténdese todo, o 100% da población aquí entende o galego. É unha diferencia tan que nos vai facer sentir tan mal. Se os cataláns teñen a súa en catalán, os vascos teñen a súa en euskera, e nós non temos a nosa en galego, que aquí plándome. E tivemos a sorte de que o director, o xefe de tenda, era un tío que pensaba, era un uruguayo, unha fusión uruguaya-sueca. E dixo, bueno, estades en minoría, pero visto que as únicas que sodes locais credes que o temos que facer en galego, ímola facer en galego. E dixen, bueno, Dios es bueno. E fixémolo en galego, co custo que supuxo iso. Eu tiña unha webmaster, unha compañeira no equipo que só se ocupaba de facer a web. A rapaza era a única de IKEA en toda España que facía por duplicado o traballo. E despois metía gambazos en galego, había que correxir, bueno, a vida, non? Pero fixos en galego. Agora creo que xa está en galego e creo que xa na tenda, xa hai anos que deixei IKEA, que xa na tenda, afortunadamente, hai información en galego, cartelería en galego, etc. Non? Pero foi unha conquista. E iso a día de hoxe, en producións audiovisuais de xente nova, está a pasar esa mesma disquisición. Que facemos? Chegamos, non chegamos? Entón, creo que como sociedade temos unha responsabilidade de loitar polo noso, de mostrarlle ás novas xeracións que efectivamente estamos falando menos galego que antes, non? Que isto existe e que ten unha razón de ser e que é o noso, e que hai que seguir, parece unha arenga política, pero eu síntome que hai que loitalo. Porque se non o seguimos loitando, isto esvaécese por momentos, non? Co cal, as institucións que faciliten, que axuden, que acheguen opcións, solucións para todos estes creadores que queremos facer as cousas o noso xeito, dende a nosa identidade, é moi necesario. E remato xa. Quero rematar cunha visión un pouco máis optimista. Entón, simplemente creo que, a ver, a cultura galega leva séculos reinventándose. Dende os reis católicos, os séculos escuros, a emigración, o franquismo, e aquí estamos. E aquí estamos mellor que nunca, creo eu. Porque hai un montón de cousas novas que chegan a xente nova, que chegan a moita máis xente, non? E non só é a cultura máis elitista ou máis clásica, é a cultura popular tamén. Ademais, engancha con outra xente que non é galega a que nos descubre e que disfruta con nós, non? Entón, o digital, creo que non o temos que ver como un enemigo, témolo que ver como un espello que mostra o que somos e o que queremos ser. E que temos, como galegos, unha oportunidade única de demostrar que unha cultura pequena pode ser inmensa se consigue conectar co mundo sen perder a súa voz. E a nosa voz é moi clara. Temos unha voz única, nótase moitísimo, temos unhas características culturais completamente diferentes. Vémolo na ruta, os de Madrid chegan aquí e ven que é diferente, que falamos diferente, pero que pensamos diferente, que comemos diferente. Entón, iso que nos caracteriza é algo excepcional e hai que protexelo, hai que mantelo, non? Non se trata tampouco de elixir entre tradición e modernidade, senón de mesturalo con orgullo, como está facendo moitísima xente hoxe en día. O galego facer que o galego soe en podcasts, en novos contos que se vayan ler nas pantallas, en obras de teatro,
nas paisaxes que se ven nas series galegas. Volvendo un pouco a este foro, que temos que pensar cara adiante, non? Entón, non se trata só de digitalizar Galicia ou de terminar de digitalizar Galicia, senón de galeguizar o digital, de crear contidos, plataformas, en novos medios onde o galego e a cultura non sexan unha opción secundaria, senón que sexan ou teñan unha presenza natural e prioritaria, porque a nosa identidade non está en perigo se sabemos traducila ao código do tempo presente. Moitas grazas. Sí, bueno, agora está programada unha pausa. Malia, que vamos con media oriña de retraso, creo que 10 minutos sí deberíamos, claro, respirar, facer os cambios e subir pois dentro de 10 minutiños, sí? Pasou por non sei cantísimos ollos e ninguén o vimos, son os titibilus, os mesmos que interveñen nas grallas das que falábamos Marcos Calveiro e eu a mediodía no xantar, que poden ler 100 persoas un texto e non velas, non? Pois había este erro, que simplemente pretendíamos que en 20 minutos fose a intervención de Silvia e máis a pausa, así que todo vai rematar un pouquiño máis tarde. Vamos agora co panel, coa intervención de María Yáñez. María Yáñez ten un currículum profesional tan amplo que é deses que se poden resumir en 4 liñas porque non hai alternativa, ou faz 4 liñas ou faz 400 páxinas. Entón, María Yáñez, para resumir, leva 25 anos traballando como profesional da comunicación no ámbito digital e audiovisual. Dirixiu medios digitais en galego como Vieiros ou E20. En actualidade está centrada na promoción e marketing do cine, mentres que está a finalizar a súa primeira longametraxe documental como directora. A súa intervención titúlase Os medios galegos no ámbito digital, o reto da relevancia social na cultura do algoritmo. Experiencias, panorámica actual das propostas de comunicación nas redes, se cadra con algunha referencia histórica, como Vieiros, dificultades e expectativas. Por facer un apuntamento histórico, eu recordo Aduaneiros sen Fronteiras. Sí, pero iso foi un fito para a digitalización de toda unha xeneración. Estamos falando de cando entrou o galego en internet e entrou de mans de María e outras persoas que estaban ao seu redor, se non me trabuco, a navalla suiza, bueno, moitas cousas que faltan neste resumo tan resumido, pero que é relevante porque vamos intervir neste momento desde unha experiencia que está, hasta onde eu coñezo, sempre desde a esfera digital e a comunicación. E iso un pouco a razón tamén de que María estea neste panel hoxe. Así que nada, dixo vos con ela. Grazas. Vale. Pois moitas gracias pola presentación, gracias por convidarme. Bueno, vou ler tamén. O sea, teño aquí un borrador do ensaio, non teño ensaio, teño borrador do ensaio porque precisamente o foro serve para, non, acabar de afinar, acabar de reflexionar. Moitas das cousas que contaron xa os compañeiros, tanto a presentación de Víctor e Llerena como Manuel Gago como Silvia, tamén me axudan a colocar iso, pero claro, ti preparas algo e preparo por a túa conta sin saber que van decir os demais. Entón, bueno, hai puntos en común, hai puntos en fricción, e no meu caso, aínda que, claro, a ver, eu vou falar estrictamente dos medios de comunicación, do ámbito do xornalismo, que é de onde eu veño, aínda que non me dedique ao xornalismo na actualidade. Non penso facer un repaso histórico de todos estes 25 anos de traballar, e voume centrar nunha foto bastante concreta do panorama actual. Gustaría meter tanto o optimismo de Silvia como a perspectiva
que ten esta perspectiva de ver as cousas un pouco desde a imaxe grande que ten Manuel Gago. Eu vou aterrizar cousas, eu vou falar de cousas moi concretas, e non son nin optimista, nin... Igual son un pouco presentista, pero eu creo que os retos que hai, que eu vexo no mundo dos medios de comunicación na actualidade son bastante concretos e teñen que ver con que o ecosistema no que estamos cambia. E as tecnoloxías cambian. Entón, eu quería empezar falando de, contra o subtítulo deste foro, falando de vellas tecnoloxías. Vale. Desde o meu primeiro traballo nun medio digital en galego, que foi no 1999, ata 2025, pois pasou máis dun cuarto de século. O suficiente para que poidamos chamarlles vellas tecnoloxías a moitas das que viñemos usando nestas 3 décadas para darlle soporte ao noso traballo. Software que xa non existe, CMS xa moi desfasados, interfaces que xa non funcionan en ningún navegador actual, xa non son vellas tecnoloxías, son tecnoloxías mortas, moitas delas. Por non falar de que a maioría das publicacións e os seus arquivos xa non existen, nin queda rastro delas en ningún arquivo ou hemeroteca, nin siquiera nos máis fondos sumidoiros da Deep Web, dos buscadores web, nada, cero. Hai moitas cousas que desapareceron, co cal temos moi pouca memoria do digital, pero hai algúns que nos acordamos. A web, como tal, xa podemos considerala, eu creo, para ben e para mal, eu creo que para mal, unha bella tecnoloxía. A web, como sabedes, é un invento de Tim Berners-Lee que en 1994 pois abriu a posibilidade, a internet xa existía de antes, viña deses usos militares, universitarios, etc. Pero nos anos 90 este invento da World Wide Web abre a posibilidade a que cunha linguaxe de programación sinxela se poidese publicar contido nunha pantalla disposto a ser recibido nun navegador en calquera ordenador persoal que tivese conexión a internet. Eso foi a web dos 90, que moitos descubrimos naqueles anos. Unha década despois, deu paso a chamada Web 2.0, que xa habilitaba que a xente que non tiña coñecementos de programación tamén puidese publicar na rede mediante interfaces sinxelas programadas por outros. Isto materializouse primeiro a través de foros e de blogs, ata que chegaron as que agora coñecemos como redes sociais, capitalizadas na actualidade por grandes empresas e corporacións como Meta, que é a dona de Facebook e de Instagram e de WhatsApp e máis, Google, que tamén ten YouTube, X ou TikTok. A gran explosión destas redes deuse a partir de 2007, sobre todo coa popularización dos teléfonos móviles. Para min ese é o gran salto de internet. No momento que internet a levas no peto, non é algo que te teñas que conectar nun ordenador. E os teléfonos móviles empezaron a funcionar mediante aplicacións que estaban baseadas en tecnoloxías web, pero que xa empezaban a carecer de moitas das características que facían da web un lugar aberto e horizontal, que son características que son eso, a interoperabilidade, compartir a mesma linguaxe entre uns sitios, entre unhas aplicacións e outras, a accesibilidade, a indexabilidade, a hipertextualidade, a descentralización. Agora, as aplicacións que usamos son lugares pechados, opacos, que casi moitas veces nin se comunican entre eles. Desde Instagram, a menos que vayas a unha story e poñas un link, un solo, non podes ir a outro sitio na web. O que lles interesa agora os donos das corporacións e os que fabrican as apps é que pasemos o máis tempo posible na mesma aplicación. Iso ten trucos que veremos agora. A web aberta, entón, non morreu aínda, pero camiña a ser algo cada vez máis residual en canto a súa utilización a nivel popular. En este momento, cando máis claro vemos, co alcance da inteligencia artificial e das tecnoloxías de coñecemento baseadas nos chatbots, o ChatGPT, que se mencionou antes e tal. A grandes rasgos, antes ti facías unha pesquisa en Google e o que che devolvía Google era unhas listaxe de sitios web máis ou menos ordenadas segundo distintos algoritmos. Gago explicou moi ben antes o cambio do algoritmo, que fixo que o galego desaparecese un pouco deses lugares principais da web. Mais agora xa nin iso. En Google tú entras e xa de primeiras aparece a información perfectamente destilada sin mencionar a fonte xa de onde sale. Ti buscas calquera cousa, xa che pon un párrafo, isto, unha definición. Casi facese cada vez máis a ChatGPT, co cal xa non sabemos xa de onde ven a información que sae Google. Co cal as fontes orixinais de información
os medios web cos que nos empezamos a traballar hai 25 anos, pois están xa desaparecendo, aparecen xa procesados ou ultraprocesados, como eu digo eu, por algoritmos que nin son transparentes, nin están libres de nesgos, porque a inteligencia artificial bebe directamente do coñecemento humano con todos os seus nesgos, que suelen ser tamén os dos grupos sociais máis poderosos, que son os donos da tecnoloxía. Isto xa pasa con Google e con outras plataformas, pois agora que xa, como decía Gago, nin Google se utiliza, que xa todo o mundo usa directamente as interfaces de conversa, de chat, pois isto é máis opaco aínda. Entón, este é o mundo no que nos movemos, o cal a web é unha bella tecnoloxía. A información, por tanto, circula agora por plataformas pechadas en propiedade de monopolios con algoritmos e políticas activas que deciden que linguaxes e que contidos teñen máis relevancia nos seus ecosistemas. Non inventan tampouco, fan en resposta dos seus usuarios. Os usuarios son os que marcan un pouco as tendencias de que o que funciona mellor ou que chega aos obxectivos que estas plataformas se marcan. Por iso, pois, claro, o beneficio, como decía, provén de que a xente use moitas plataformas e pase moito tempo nelas. Por iso activan mecanismos de activación da dopamina que coñecemos porque nos teñen enganchados aí, non? Os likes, os comentarios, as notificacións constantes, o scroll infinito, son mecanismos moi ben diseñados para que estemos aí e, bueno, pois eso, coñecemos bastante ben a nosa droga, cada un de nós, non? Pasamos a maior parte do noso tempo mirando Instagram, TikTok, YouTube, X e Facebook. Cada quen a plataforma que máis lle reine. Xa case non temos a rutina de visitar os nosos sitios web favoritos e ver que hai de novo. Eu ainda o fago, pero cada vez o facemos menos, porque estamos aí seguido no scroll. Algúns seguimos acudindo ás portadas de algunhas cabeceiras digitais, eu teño as miñas rutinas todas as mañás, supoño que vostedes as vosas, alidanse xornais, Meteo Galicia, ou Esquelas do Día, que é a web máis visitada na Terra Chá, por exemplo, é unha web que só ten as esquelas da Terra Chá. Actualizadas ao momento, chega un morto ao tanatorio, pumba, xa está aí a esquela. E eu entro varias veces a semana, o sea, é a miña droga, é a miña dopamina, é ver que mortos hai, a miña e a de miña nai, que sempre a chamo para dicirlle se hai algún na súa parroquia, na súa aldea e tal, pois a miña dopamina é unha delas, é visitar Esquelas do Día, porque tamén son unha bella como a web. Entón, ben, a onde quero chegar é que estas novas plataformas sociais, que son as que presiden a nosa atención, como xa se sinalou antes, na nosa vida e o noso tempo, están xerando unhas novas audiencias. Audiencias que son distintas a xente interesada en que facía un consumo máis activo da web, que pasaba tempo buscando, indo dun enlace a outro, non sei que agora é máis parecido á televisión que a internet que coñecíamos. Pero, bueno, hai unha nova audiencia que está aí e os medios digitais tiveron que desplazar cara a esas plataformas, boa parte do seu traballo, para darlles información e contido nas claves e nos formatos que esas plataformas piden. E son formatos e contidos que xa están contrastados como populares entre este novo público, que xa sabemos que o que funciona, pois, bueno, pois os medios intentan estar aí, non? Usar eses códigos, esos linguaxes, mellor ou peor, e a veces tamén como se suben ao carro de certos temas, non? E, bueno, eso ten unha serie de consecuencias, pero o que quero preguntarme hoxe é estiveron ou están os medios digitais en galego atendendo a estes novos públicos e están dando esa batalla pola relevancia? Consiguen ser relevantes para esas audiencias ou quedaron estancados ou estánse quedando estancados no vello modelo da bella web de información? Teño esa sensación de que está a pasar o mesmo que os xornais en papel. Levo tempo pensando iso, que dependen dun lector militantes, non quero poñer exemplos, ainda que todos igual podemos pensar nalgúns, non? Que sexan plenamente digitais, pois dependen deso, dun lector militante, suscrito, que mantén ese bo costume de atoparse pola portada do digital cada mañá e que ten xa, digamos, unha idade, ou temos unha idade e unha posición económica que lle permite facer achegas económicas máis ou menos generosas para ver as noticias que quere ver, ao final. Seguir os temas que lle interesan, co punto de vista que máis se achega ao seu. O que ven sendo ser suscriptor de La Voz de Galicia de toda a vida, pero agora, digamos, con outros medios. Ese é, digamos, o modelo que eu vexo que o que hai aquí, non?
Este é un retrato robot que eu me fago que sei que é un pouco caricaturesco. Porque o certo é que tampouco teño moitos datos, bueno, non o dixen antes, pero que vaya por diante, non son investigadora, nin docente, e isto é un ensayo cheo de opinión, intuicións, nesgos, punto de vista absolutamente persoal, pero bueno, é o que teño. O caso é que non hai moitos datos para responder á pregunta de quen son as audiencias dos medios digitais en galego. Iso parece unha pregunta importante. Primeiro, porque casi ningún é moi transparente agora de dicir canta xente o lé, nin que tipo de xente o lé, aínda que todos contan con o mínimo con estadísticas tipo Google Analytics, que lle dá datos demográficos e de comportamento sobre esas audiencias, e que todos adoitan sempre hinchar un pouco para presentalas diante dos anunciantes. Eses datos existen, pero tampouco son moi públicos. Pero en calquera caso, neste panorama, os medios digitais están na obriga de poñer os seus esforzos en estar onde está ese público potencial, que é nestas plataformas sociais. Xa non chega a conter un soporte web xeitoso, nin unha boa frecuencia de publicación, isto sabe o calquera blogueiro ou calquera que fixese unha web de contido algunha vez da súa vida. Non sirve para moito publicar só na web se esta publicación non ten unha porta de entrada a través das redes sociais. Ao principio, os medios usaban as redes sociais como lugar onde promocionar os seus contidos web, fosen escritos, sonoros ou audiovisuais. Mas desde hai uns anos comprobamos que a maioría da xente que ve unha noticia en redes nin siquiera fai clic para ir ao sitio web de onde ven esa noticia lenteira, senón que quedan os titulares e na foto e pouco máis. En parte porque tamén plataformas como Instagram tampouco permiten facer un clic para ir á web. Cada vez máis, entón, redes como Instagram e TikTok son de xeito nativos lugares onde está a información. E esta, confeccionase en formatos diseñados para redes. Agora mesmo os máis usados, todos os vedes, estades nesas redes, son os carruséis, os reels, os vídeos de TikTok, etc. Reels, por exemplo, e TikTok, son vídeos curtos, verticais, que adoitan ter unhas características bastante concretas, aínda que, a xente é moi creativa, tamén sepan cousas moi chulas. E, haberá quen dirá que é triste que o formato corto, superficial, sexa o que se impón, pero, nesas augas hai que saber navegar para gañarse o público, non? Porque, digamos, os formatos que a xente lle interesan, os que acaba vendo. Ou polo menos gañar o público, que lle interese o que dicimos, e a partir de aí poderlle ofrecer contido máis longo. Porque o contido de longo formato tampouco desapareceu de internet, nin moito menos. Aí temos os podcasts, que son xente durante unha hora e media falando e que teñen un consumo masivo, as newsletters, que cada vez son máis relevantes e máis importantes no mundo do consumo de información. A xente busca contido profundo tamén, e non é incompatible co outro. Tes o teu momento de facer scroll, pero tes o teu momento, precisamente porque estás saturado de tanto scroll, a xente busca contidos máis profundos, e busca análises, e busca cousas que non sempre se lle dá, porque tamén os medios moitas veces teñen esta idea preconcebida de que todo que ten que ser curto e superficial en internet, e xa non dan a batalla polo contido longo, cando o contido longo é perfectamente consumido, é interesante, está aí tamén, as plataformas tamén o empurran. E a longa é máis sostible porque xenera máis fidelidade, e máis fidelidade é máis amor, e máis amor son máis cartos a veces para apoiar, O caso é que, en fin, hai 1000 formas, longas ou curtas, de publicar contido interesante na web e de conectar co público afeito a consumir información nestas plataformas e xerar contido que sexa relevante. Estámolo facendo? Eu digo que non, e cada vez menos. E agora xa volvo a primeira persoa outra vez, como consumidora de medios digitais, porque é o que son, a día de hoxe. Eu estou completamente, isto ao final vai sair en streaming e tal, pero teño que decirlo aquí. Estou completamente orfa de contido en galego que me interese, e creo que non son a única. A min gustame moito, por exemplo, o longo formato, e non hai ningún podcast, ninguna newsletter agora mesmo en galego que me dea o que necesito ler e escoitar, que son, por exemplo, que me preocupa agora no contexto no que vivimos, no que está todo cambiando necesito novas ideas, necesito análise, necesito voces autorizadas que divulguen dunha maneira xornalística, creativa e amena, que me den cousas interesantes que escoitar. No meu caso, que me interesa máis? Temas de sociedade, política e economía en Galicia, sobre todo, porque creo que hai moi pouco e moito monopolio de certos medios. E agora vamos aí. Necesito voces novas, con perspectivas novas, que usen de maneira creativa e eficaz estes formatos,
para contar historias de interese para a esfera pública galega e que fagan na nosa lingua. Necesito cousas que teñan unha mínima calidade técnica e, sobre todo, xornalística. Non nos estaba topando. Ás veces teño a impresión de que o xornalismo galego independente está un pouco parapetado no búnker do texto. Igual sona forte, pero un pouco así. Que parece que o texto sigue sendo o único soporte para un xornalismo serio, adulto e de calidade, mentras que os outros formatos se deixan para contidos máis de entretemento, que se asocian aí a rapazada, temas lixeiros, superficiais, etc. E así estánse deixando as audiencias digitais aquí, en máis dos chamados creadores de contido que triunfan en TikTok, en Instagram, e que están moi ben e que consiguen moitos seguidores e moito engagement e moito tal, pero que no que eu levo observando nestes anos, e já levo moitos anos observando creadores de contido en internet, ainda que, bueno, seguro que eu quero sair daqui con recomendacións de cousas que invaliden todo o que estou dicindo, vale? Eu creo que son moi limitados en canto aos temas. Ben por falta de imaginación ou de vontade, ben porque o propio algoritmo premia esos temas ou esos tipos de contido. Pero os tipos de contido que eu científicamente detecto nas redes son basicamente tres. O primeiro que non falla é o costumismo enxebre, non? Esta cousa aí hiperidentitaria, non? De, as palabras que tal, ou cuantas cousas para a lluvia, ou que tiran, bueno, o que se fixe toda a vida, non? Do costumismo, un pouco esa visión un pouco xa das bolas, un pouco autoexótica do rural galego. Modernizada agora, non? Pasada por outro filtro xeracional, pero, bueno, o Land Rover en TikTok, por decirlo así, un pouco tal, Dios mío, apagado o YouTube, ya, xa. Hai moitos exemplos nos creadores con máis seguidores e tal, pero, bueno, ese así por diante, porque ese como que non falla, vai estar presente sempre, non nos vamos por hilo dele, o que non me parece mal, sempre que haxa outras cousas. Despois, eso, logo están os formatos curtos que se dedican ou ben a usar a lingua e a cultura galegas como tema. O sea, a lingua xa non solamente como vehículo, senón a lingua é o tema. Eu tiña un amigo que sempre decía que o galego a veces parece que só sirve para falar do galego. E eu teño esa sensación todo o tempo que non a saco de enriba e teño desde hai 20 anos e a cada vez a teño máis e debería ser ao revés, non? Deberíamos emanciparnos un pouco diso. É dicir, parece moi ben que a lingua e a cultura galega sexan un tema, pero, a ver, eu que sei, o digo xo é o gran exemplo disto, non? A conta en galego con máis, bueno, quitando Celta, que ten 10 millóns de seguidores e que tamén publica en galego nunha porcentaxe altísima, tiñas aí o dato, antes, eran 328.000 seguidores en TikTok, unha animalada, máis que a TVG, incluso, e tal. Claro, isto leva ao extremo a visión social da actual, o que eu creo que a visión social donde se quedou, donde se estancou desde hai, poñamos en 16 anos, a visión actual da lingua galega, da súa cultura, que se corresponde ao que ven sendo unha asignatura. Ou en terceiro lugar, o contrario. Igual aquí me desdigo, pero o terceiro contido que prevalece son o de contidos relacionados co que se chama aí no mundo do contido el lifestyle, estilo de vida, non? Viaxes, gastronomía, moda, beleza, etc. Que tampouco achegan nada novo, que non vexamos xa en 1000 contas de TikTok de outras linguas, de outras culturas, o sea, que se o traduce xa a GPT exactamente igual, e que se fan con unha bella filosofía normalizadora que comenzou a principios deste século, que se chama a de ten que haber de todo en galego, que estou radicalmente en contra. Bueno, non moi radicalmente en contra, pero un pouco sí. Porque por un lado está ben como aspiración de lingua normalizada, ¿no? Pues eso, debería haber de todo en galego para que se fósemos unha lingua normal e tal, pero creo que non nos podemos quedar aí, que temos que superar eso xa. A ver, ten que haber de todo en galego? Eu digo non. Antes falaba Gago da traducción simultánea. Se xa che vai traducir a inteligencia artificial, para que queres ter un portal de coches en galego se ti non vas a aportar ningún punto de vista novo, máis que traducir contidos de axencias de que veñan de outros lados e tal. Iso agora xa non fai falta. Ese, creo que é un paradigma moi 2010, moi pouco 2025.
eu creo que xa que somos poucos e que non damos feito todo o contido en galego que temos que facer, non tratemos de que todo o que xa hai por aí fora replicalo en galego, porque ese modelo, ao final, non é sostible, non xera interese, porque a xente xa lle dá igual un pouco o que este. Eu creo que temos que, xa que non hai moito contido en galego, tentemos que o que fagamos teña interese e calidade e un punto de vista propio e unha voz propia, porque facer calquera cousa en galego creo que non paga a pena. E moitas veces, ademais, acabamos recompensando contidos que son mediocres ou pouco interesantes, pois só porque están en galego. E o que fan é imitar o que fan outro. Bueno, non sei, para min ese non é o modelo. Entón, en fin, eses tres temas creo que son o monocultivo que ocupa o 95% científicamente dos contidos que se publican en redes en galego e o resto é un territorio bastante ermo. O xornalismo de calidade sobre política, economía, sociedade, o que debería estar poñendo en riba da mesa cuestións de país e facelo avanzar, está renunciando de maneira casi activa a ocupar eses espazos. Prácticamente non existe, non hai que non practique. Motivos. A ver, eu creo que isto non é casualidade, senón que froito de moitos anos nos que se seguiu fomentando a asimilación do galego a esos tres temas que decía antes, non? A lingua, a cultura, el humor, en xebre e tal, e imitar o que se fai por aí para, entre comillas, normalizar. E para empezar, desde onde se fomentou e se sigue fomentando isto de maneira casi extrema, desde os propios medios públicos, que son o principal motor da comunicación digital en Galicia agora mesmo. A Televisión de Galicia é o principal escaparate disto e non hai un modelo alternativo que poida competir con eso na actualidade. Os novos creadores de contido, polo que eu observo, hai de todo, hai excepcións, pero observo como unha tendencia a querer replicar o que fai a TVG, a ser unha especie de canteira para ese modelo, e non hai ningún interese en confrontalo desde outro lugar. Eu, xa digo, unha observación moi persoal, pero é a que teño. No panorama dos medios independentes, a cousa creo que tampouco foi a mellor, porque penso que de iniciativas que hai máis de 20 ou case 30 anos ocuparon a vanguarda da comunicación digital en galego e que non sobreviviron á crise do ano 2010, chegamos a un momento no que os medios de comunicación que existen agora están nunha lógica de resistencia, cando non de pura supervivencia, e seguen moi circunscritos ao soporte web. O sea, bastante teñen con sobrevivir desde hai 10 ou 15 anos, pero non consiguen crecer. A precariedade na que están instalados estes medios ten varios factores, e entre eles non podemos pasar por alto unha política gubernamental de medios que enche de cartos algunhas cabeceiras tradicionais e que non fomenta o xornalismo independente en lingua galega, que en teoría debería ser obxecto de todo ese diñeiro público, que se gasta ao final en manter a flote a medios a cambio de que se porten ben e non se metan a xuízo as políticas do goberno autonómico. Isto non está escrito en ningún sitio, pero todos temos ollos e vemos como os principais cabeceiras non poñen en xuízo o goberno autonómico desde 2009, máis ou menos. Despois está a cuestión do tráfico neste soporte web, que xa digo que cada vez está quedando máis atrás. Manter un bon volume de tráfico orgánico cada vez é máis complicado. Calquera que teña que xestione unha web de información sabe de sobra. Para sobrevivir aí, algúns medios están moi orientados aos buscadores, con modelos de negocio que producen noticias ao peso, en contidos e formas que son as que o algoritmo de Google previa e favorece. Son medios que poden xerar grandes volumes de tráfico, pero que é un tráfico que ten moi pouco valor. Non son lectores, digamos, activos, críticos e tal, ni siquiera que teñan fidelidade ao medio. Aterrizan aí seguramente por Google. E moitas veces hasta son bots os propios contidos que chegan aí por Google. Claro, este modelo favorece contidos que se noten sobre todo de noticias de axencias e de temas de potencial viralidade. Seguro que todos se nos ocurren exemplos que agora, aparte, cada vez máis vemos que hasta están feitos por inteligencia artificial, porque, total, tampouco se vai notar moito a diferencia, porque para cumplir o que che pide o SEO de Google, fai no mellor a máquina que a calquera de nós. A min gustaríame que houvese máis datos cuantitativos e cualitativos sobre as audiencias dos medios digitais en galego. Pero os medios aquí son pouco transparentes con iso, a medios que estén, pois eso, medidos por Comscore, ou no Estudio Nacional de Medios, etc. Xa antes Gago puxo algún gráfico, bueno, eu só teño un gráfico que se parece moito de Gago, pero bueno,
Pero, bueno, o tráfico web xa digo que ahora mesmo é un máis dos indicadores posibles, pero xa non é o único só nin o principal. Porque máis alá das audiencias interésame a relevancia. Cal é a relevancia social dos nosos medios? Que un pouco o tema do que veño a falar. A relevancia é un indicador que ten moitos factores. A audiencia é un deles, pero tamén o seu comportamento nas plataformas sociais, tanto o número de seguidores, como especialmente o nivel de interacción. As veces que lle damos a gústame, que compartimos ou que comentamos un contido. Que ao fin e ao cabo é a conversa que ese contido pode xerar. Que ao final é a incidencia no debate público e no momento cultural que vivimos. Como os contidos que xeramos son capaces de cambiar a cultura ou de incidir na opinión pública. E aí tampouco son nada optimista. Non vi ningún estudio que mida e compare con método científico as interaccións en redes dos medios galegos e supoño que cada un terá os seus xeitos de medir cos seus propios indicadores, pero que si me tomei a molestia, como Manuel Gago estes días, de pararme a observar o tamaño das comunidades que os medios en galego teñen nas principais plataformas sociais. E o cadro que vou mostrar é moi parecido ao que mostrou Gago antes, pero aquí fun máis ao menudeo, os medios pequenos que, ao final, a ver, vivimos nun quitado os grandes, non? Que coñecemos todos, que son os medios tradicionais que son os hexemónicos e que a maioría tiveron unha transformación ao digital bastante exitosa, algúns máis que outros. Hai todo un ecosistema de micromedios que leva existindo en Galicia desde hai moitos anos. De medios locais, de medios especializados, de teatro, de deporte, de música, comarcais. Bueno, a propósito, quixen meter polo medio, algo que tamén fixo Manuel Gago, que meter por aí contas que non son estrictamente medios, pero que nos axudan un pouco a poñer en situación onde están as audiencias dos medios pequenos. Pareceu moi interesante o que dixo Manuel, xa marchou, verdad? Pois pareceu moi interesante o que dixo dese posible teito, non? Que hai dos 200.000, 250.000 consumidores de contido en galego, pero a min preocúpame máis a diferencia que hai entre os que pasan dos 100.000 e o resto que están aquí, porque resulta que as voces alternativas, os medios alternativos que potencialmente necesitamos para contrarrestar o relato de país hexemónico e, por tanto, facer avanzar o debate público e, por tanto, facer avanzar a cultura e o país, están, pois eso, no menudeo, están en niveles de relevancia en redes moi baixos. Quixen mostralo aquí con formato dinámico de Excel para poder facer o ranking, xa sei que está feo facer rankings, pero é divertido tamén. Simplemente, e tamén para comparar, pois eso, que algúns son máis activos en Instagram, outros en ver como cambia un pouco a lista cando estamos en Facebook, ver tamén como hai, non sei, hai contas locais, por exemplo, a Movida aquí en Vigo ten 37.000 seguidores en Instagram, que xa é máis que ten nos diario que de ámbito galego, ou Galicia Confidencial, ou Enfoques Gal, ou Praza, non? O cal, bueno, tamén me gusta facer isto para decir, bueno, hai marcha aínda para crecer por todas as partes, non? Non sei se está o teito arriba, pero hasta o teito aínda hai moitísima marcha para crecer. E teño a sensación de que aquí podemos ver como uns están dando máis a batalla que outros. A verdade que foi divertido poñerme aquí a ver os... Tamén quería contrastar con... bueno, TikTok, xa podes ver que en TikTok que hai unha audiencia brutal, de xente nova sobre todo, pois en TikTok a lista acabase moito máis antes, porque moitos medios xa nin sequera en TikTok xa nin sequera intentan, xa non tal. Pero cuidado, porque os que o intentan e aí está, 15.000, 24.000 e tal. Bueno, aquí tampouco fixe unha lista moi estricta de medios en galego, porque, bueno, hai medios que son bilingües e tal, e é máis un panorama, unha foto do contexto, que non algo así como moi concreto e moi científico.
Aquí, bueno, a Voz de Galicia, que pena que marchara Gago, porque a Voz de Galicia, claro, empecé este ranking fai un mes. E daquela vin que a Voz de Galicia o tinha apuntado nunha libreta, que foi aí apuntando os numeriños, e tinha apuntado nunha libreta que o vin que había unha páxina de Facebook de la Voz de Galicia única que tiña 1 millón de seguidores. Eu ese dato o soñé, na miña libreta estaba apuntado. Intentei mirar os 3 días de novo e xa desaparecera a páxina web xeral da Voz de Galicia, que tendo 1 millón de seguidores, extrañame moitísimo. Pero, bueno, como están con cambios na dirección e tal, eu que sei, igual ahora apostan máis polo local, bueno, non sei, eu deixei en amarelo aí ese dato porque me gustaba aí contrastarlo con Manol. Pero, bueno, isto simplemente é anecdótico primeiro, porque cando falo de medios en galego non fala solamente das... É importante sinalar que de onde eu veño hai moitos proxectos que son profesionais, hai moitos proxectos que son profesionais e que teñen publicidade institucional, ainda que teñan 5.000 seguidores en Facebook, o sea, en ese contexto no que traballamos, o dos micromedios e tal, pero son micromedios que levan moitos anos funcionando a nivel comarcal, a nivel temático, a nivel nicho, a nivel Galicia, pero que están aí, que non dan crecido. Cando quen crece é Leti da Taberna, contando os seus contos maravillosos de tal, pero que sigue respondendo un pouco a ese patrón de humor en xebre que sabemos que funciona e tal, con todo o mérito que ten facer iso ben, e Leti faino moi ben. Ou Todo Mal, que son moi graciosos e que o fan super ben, ou Prado Rúa, ou Orgullo Galego. Esquecín a Rogelio, que é imperdonable esquecerme a Rogelio, que antes Manolo sí que mencionou a Rogelio Santos. Pero, bueno, comparalo un pouco con creadores de contido que son unha única persoa, tamén me pon en perspectiva de se hai unha única persoa que é capaz de xuntar toda esta audiencia e todos os seguidores nas redes sociais, por que medios que teñen redaccións, ainda que sexan de media dúcia de persoas, non intentan xogar aí un pouco? Porque eu creo que non estamos xogando a partida directamente, non estamos xogando. Bueno, deixo vos aí esta para cotillear, pero, bueno, que valoracións podemos aí extraer de aquí? Valoracións, de novo, a científicas, pero todo isto temos que levar a pensar en algo, sobre todo poñer en clave de retos e de pensar para diante, non? Pois eso, pois que hai masa crítica para os medios en Galicia e para os medios en galego. Terá o seu teito, todo o que queiras, pero hai masa crítica. Se a Voz de Galicia e a Televisión de Galicia chegan a moitísima xente. Fastidame moito que os dous teñan monopolio, porque ademais son o mesmo. É dicir, a idea de país, que imaginario, a ideoloxía que se nos presenta, é a mesma. Co cal, todo o que é alternativo ten, por lo menos, esa marxe para chegar aí, porque que no fixo... Vale que eles, por suposto, teñen moitísimos máis medios para facelo, pero están demostrando que, efectivamente, cando tes os medios, podías facelo uno e eles fano. E que se o faz, pois cada quen a súa maneira, o público está aí. Hai xente nesas plataformas interesada na actualidade galega e no contido en galego. Xa é algo, xa é un territorio onde se achar. Teño a mesma táboa que a túa, pero máis de menudeo, Despois comentamos. Despois, que os medios que teñen equipos dedicados especificamente a fidelizar e facer crecer a audiencia digital están o conseguindo. O problema dos... Vamos quitar isto de aquí porque vos distraedes aquí con el cotilleo dos medios. Pois xa estou concluindo, además. Bueno, da igual. Cotillar. O problema que eu vexo tamén na miña experiencia dos medios máis pequenos, deses micromedios que son a alternativa e que alimentan este ecosistema que está moi ben que sexa micro e variado e diverso, non? Moitas veces destinan casi todos os seus recursos humanos, que son poucos, a redacción clásica e moi poucos ao desenvolvemento de produto e de audiencias e de comunidades que poidan dar un retorno económico ao ámbito digital. Crear un produto informativo no ano 2025 non é solamente producir información, é producir toda a relación co público que Internet pide. Internet pide, pois, que haxa unha conversación máis fluida cos audiencias nas redes sociais, que se cree un vínculo casi afectivo, que permita monetizar e convertir a eses seguidores en xente fiel e que pode
suscribirse, ou que pode ir aos teus eventos, ou adquirir cousas relacionadas co teu produto, ou un algo en papel, digamos, que pode darche cartos, pero a cambio de algo, non por pura militancia del gallego. Vale. Entón, creo que hai moito que traballar por aí, que un reto das empresas xornalísticas de Galicia é traballar esa parte, traballar a marca, traballar o marketing, a relación cos espectadores, cos lectores, ou usuarios, ou como lle queiramos chamar. Despois, o espazo digital segue copado polas cabeceiras de toda a vida, como estamos vendo, e por creadores de contido de entretemento. As apostas de xornalismo alternativo e independente non están a competir, como dixen antes, e parece que chegan a comunidades máis limitadas. É curioso ver a abundancia de proxectos xornalísticos de nicho ou... Perdón. Antes ensinábamos moitos produtos xornalísticos de nicho, de comarcais e tal, que, caramba, que para a súa comarca pois teñen igual máis seguidores que moitos medios de ámbito galego. Pois parece moi interesante que haxe esa vida, non? Aí nos micromedios comarcais e de nichos, está moi ben. Pero, bueno, habería que ver cales deles manteñen un modelo profesional, sustentable, e cales se fan por puro activismo, ganas de influir a nivel local ou por amor á arte. En fin, esta listaxe é anecdótica e permíteme facerlle unha foto a dimensión social dos medios galegos en 2025 e ofrecer eso, unha panorámica do que hai. Pero non podo evitar, pois eso, chorar un pouco polo que falta. Así que, a modo de conclusións, pois cales son os desafíos para min dos medios galegos no panorama digital? Primeiro, a sustentabilidade. Crear empresas sustentables e que exploren e consoliden novos modelos de negocio, novas relacións cos lectores e suscriptores, como decía antes, xente que estea, lectores e suscriptores que estean dispostos a pagar polo produto por motivos que vayan máis alá da militancia, traballar mellor os produtos das empresas en clave de marca, mesmo os xornalistas en clave de marca, vivimos no momento das marcas persoais e vexo tamén iso pouco aproveitado a nivel galego, non? Hai, non sei, eu estou enganchada a moitísimos xornalistas que fan, ainda que sexa, bueno, poñendo eles o corpo, a cara e tal, e que fan pezas de divulgación fabulosas, isto non o vexo aquí. Todo o mundo estamos aquí aconchegados detrás do texto e do ordenador. Porque, bueno, ao final, os xornalistas en clave de marca, pois, eu non son moi amiga do concepto de marca persoal, pero, bueno, ao final, un xornalista é unha voz traballada da que te podes fiar e creo que eso non se está usando agora mesmo no noso ecosistema. E, bueno, por suposto, loitar por un ecosistema de medios independentes donde os apoios públicos se repartan de maneira máis xusta, transparente e equilibrada, e, por lo menos, para poder competir en igualdade de condicións que os medios que están dopados da prensa concertada, digamos. Iso ten que ver coa profesionalización. A min custame creer, igual, que dunha facultade de xornalismo e 3 de comunicación audiovisual que hai en Galicia, que saca un mercado, non sei, 300 persoas cada ano, non saia xente formada para crear contidos e información de calidade nestes soportes. Seguro que sí, que a xente está preparada, pero basicamente o que non hai aí fora é un tecido que lles ofreza unhas condicións profesionais nas que facelo, ni siquiera que lle lo pida moitas veces. E a xente, pois nada, do mundo da comunicación, pois escapa outros traballos, escapamos eu a primeira. Pero incluso na parte amadora, que da xente que sempre existimos con ganas de publicar cousas na rede, pois bueno, vexo a veces bastante enerxía desperdiciada en facer contidos, digamos, fáciles, copiando os demais, ou en picar moita letra na web, e non en ter unha voz propia ou contar historias distintas dunha maneira diferente. Insisto moito nisto, que para mí é clave, pois a calidade, a voz propia e a relevancia. Temos que aprender a facer xornalismo de calidade e de interese público coa linguaxe das plataformas sociais. Non estar reñidas. O sea, e a veces parece que sí. Temos que loitar por ser relevantes nelas. Non desprezar os códigos das redes sociais nin asimilalos a contido banal ou de puro entretemento. Temos que aprender de todo o que se fai por aí e hai exemplos, hai xente por aí fora facendo cousas increíbles que estamos copiando pouco, en realidade, de todo o que se fai por aí, porque, digamos, que exemplos e inspiración hai polo mundo adiante. Pois eso, aprender de todo o que se fai por aí para poñer novas voces no debate público que conecten coas audiencias destas plataformas e non deixalas coa sensación de que a esfera pública galega non ten máis que ofrecer que os temas que sinalei antes e pouco máis. Que eu creo que a sensación que o público xeral ten.
que Galicia que é o que é e que é como pouca imaginación para pensar en tipos de contidos diferentes, non? Eu quero pensar que temos moitas historias aínda que contar. Que ás veces tamén o problema é o presentismo e as modas, pois eso, volvo aí ao Deus Janus, non? Pois temos moita historia, moita memoria para mirar atrás, pero non a coñecemos. E tamén parece que estamos inventando todo o tempo, e que a xente non sabe nin cales medios había en Galicia fai 20 ou 30 anos. Temos pouca memoria e aprendemos pouco dos que estiveron facendo cousas antes que a nosa. E aquí vou ir para rematar a ver a referencia que se me pediu neste foro, porque Víctor pediume xa expresamente que fixese referencia a Vieiros, que é un medio no que traballei hai 20 anos, contratada, no que ocupei o posto de dirección durante uns meses, entre 2005 e 2006, un medio que durou dende 1996 ata 2010. Foi absolutamente pioneiro, pero non tiña, para min, o importante non é que fose pioneiro, o importante non é ser o primeiro, senón facelo ben. Entón, foi o primeiro que eu creo que foi relevante e que buscou facer as cousas diferentes desde o primeiro momento, ser unha alternativa, non facer o mismo que facían outros en internet, senón facer cousas completamente alternativas. A ver, non mencionei Vieiros hasta ahora porque, como vedes, quería evitar facer mencións concretas a medios, preferín poñelas todas nese cadro cos números. E, bueno, sobre todo eso, porque non quería falar do panorama actual e non da prehistoria, pero sí que me gustaría recordar e reivindicar, xa que se me pediu, e así o celebro, o espírito de Vieiros a hora de practicar un xornalismo que buscaba, ante todo, ser innovador, atractivo e interesante e relevante po seu público, cos medios e ferramentas que tiña daquela, que non se limitaba a producir noticias, senón que atendía tamén a explorar novos formatos para falar de sociedade, de cultura, coas ferramentas que tiña no momento, pero sobre todo coa ferramenta principal, que ter unha visión. Eles tiñan unha visión de país moi clara, e unha visión de unha Galicia que podía estar na modernidade, chegar a moitos sitios, de unha Galicia que era global, desde o minuto 1, aproveitaron a internet como ferramenta para reivindicar esa Galicia global, que dialogaba co mundo. Creo que había unha visión de país, e para min, un medio de comunicación, sexa unha revista, sexa un xornal, non é máis que a proxección dunha visión de país. Nin nada máis, nin nada menos. Se non hai unha visión de país, o medio de comunicación é un mero soporte publicitario. Non ten máis. Ou un mero entretemento, que tamén está moi ben, pero boto de menos que nos medios que teñen esa visión de país, pois teñan tamén a visión do propio medio, de aproveitar a tecnoloxía que hai que usar. Eles non pensaban, acórdome, que en Vieiros non se pensaba só en clave de texto, coidábase moitísimo o diseño, a maquetación, un medio non é só o texto, e a veces somos moi esclavos disso, non? Había como unha visión de produto global, construiu unha marca a que adherirse e demostrou, pois eso, que un outro xornalismo foi posible durante bastantes anos. E dame pena que igual a xente que sale agora das facultades igual sale sin saber o que foi Vieiros. Tampouco é necesario, pero non está mal saber o que xa se fixo antes para partir de aí, porque senón que volves ao principio sin saber o que fixeron outros dos que podes aprender. Entón, pois eso, agora boto de menos un pouco esa creatividade, esa visión, e busco como tola elementos para ser optimista, iniciativas que me permitan volver crer no xornalismo como un lugar para crear e innovar, tamén para entender e proxectar colectivamente un país. Pero a verdade é que me custa moito atopalos a 7 de outubro de 2025 e oxalá esa sensación cambie nun futuro moi próximo. Moitas grazas. Bueno, pois imos coa última intervención deste foro. Se non me trabuco, logo haberá un espazo para o debate. Veremos a ver o que nos deixan os horarios, non? Como? 9 menos cuarto. Creo que nos vai dar tempo, porque as intervencións son media hora, 40 minutos.
A seguinte intervención o relator é Alberto Quian-Pampín, que é doutor en Investigación en Medios de Comunicación pola Universidade Carlos III de Madrid. Profesor de xornalismo e membro do Grupo de Investigación Novos Medios na Universidade de Santiago de Compostela. Participou como investigador en 4 proxectos estatais de I+D+I e no Observatorio Europeo Iberifier Plus. Autor dos libros, publicou 2 libros, un titulado El impacto mediático y político de Wikileaks, coa UOC en 2013, e Civilización Hacker, con Anaya Multimedia en 2022. Alberto conta cunha ampla trayectoria profesional desde o ano 2000 en medios como Faro de Vigo, Galicia Confidencial, G-Ciencia, El Salto, CTXT e Luces, e en proxectos de comunicación institucional, científica e tecnolóxica. E Premio de Xornalismo Científico Celia Brañas en 2021 da Real Academia Galega de Ciencias e colabora co colectivo Hacker Hispagatos e coa Asociación de Enxeñerías en Fronteiras de Galicia. A intervención de Alberto titúlase Galicia, cara a unha nación digitalmente soberana. O briefing é problemas a resolver no horizonte das novas tecnoloxías, problemas sociais, de educación, formación e convivencia, problemas legais, dereitos de autor, etc., problemas políticos, liberdade de expresión, control do Estado, censura, ditadura das grandes corporacións e os problemas da inteligencia artificial, luces e sombras. E tes 40 minutos. Moitísimas grazas. O primeiro, claro, evidentemente, grazas polo convite. Sí que, antes falabas de honras, sí que é unha honra, sobre todo porque veño a participar nun fito histórico que son os 75 anos que estades a celebrar. Entón, iso sí que é unha honra, non é calquera momento, é un momento histórico, un fito histórico que vai quedar grabado, e ter a miña asinatura neste fito histórico, evidentemente, é unha honra. Vou meterse a de cheo, pero antes, sí que a nivel persoal me gustaría, digamos que contextualizar un pouco algunhas cousas para o que vamos ver. Xa vos adianto que, e comentaba a Manolo Gago, que a presentación me quedou estéticamente un pouco cyberpunk distópica, pero imos ver que o que hai son moitas alternativas precisamente para sair desa distopía, que realmente xa non é unha distopía, senón que se está materializando, non? Eu penso que o máis importante na miña aprendizaxe, de todo o que eu vou contar aquí, que me daría para 4 horas, ten que ver moito precisamente co momento no que eu, máis aló do consumo cultural que facía da literatura hacker, películas que falan de hackers, etc., etc., cando conecto realmente cos hackers que eu os chamo os bos e xenerosos, que nada ten que ver co que nos din, desgraciadamente, os medios de comunicación. Cando falan de hackers criminais que rouban, etc., etc., iso é unha fraude, eu o chamo unha fraude semántica, non? Son ciberdelincuentes, pero non son hackers, os hackers son outros. Os hackers son os que crearon internet. Os hackers son os que crearon as primeiras redes sociais, que non teñen nada que ver coas que temos agora. Os hackers son os que crearon os primeiros videoxogos da historia. Os hackers foron os que crearon o primeiro chatbot de inteligencia artificial na década de 1960. É dicir, eu cando lle conto aos meus alumnos que o primeiro chatbot da historia se creou na década de 1960 non dan crédito. Non o creen, pero é así. E ese chatbot mesmo se pode utilizar aínda hoxe por internet, evidentemente é unha cousa moi básica, se chama Elisa, é unha cousa moi básica, foi creado por un hacker e foi creado co rol de psicoterapeuta. Unha cousa moi curiosa, non? O que pasa que o nivel de interacción evidentemente é moi pobre. Pero sí que decir que realmente o que quero contextualizar é que isto da cultura hacker, os hackers, ten que ver máis co avance ou progreso polo ben común que o que nos contan tristemente e pobremente en xeral os medios de comunicación. Eu tive a sorte de colaborar con Wikileaks. Eu fixen a miña tese doutoral sobre Wikileaks, tive a sorte de colaborar con Wikileaks, eu entendo que máis ou menos sabemos aquí todas e todos que é Wikileaks, que é unha organización de xornalismo hacker. Eu tive a oportunidade de falar co que está considerado o gran gurú da comunidade hacker, o creador do movimento polo software libre, o que falaremos agora, que é Richard Stallman, coas conversas, a verdade que moi interesantes. El fala, por exemplo, dos Estados Unidos como Estados Unidos soviéticos.
saímos ver por qué. E tiven a sorte, a máis, de poder colaborar cun colectivo hacker co que contactei pois, polas miñas publicacións, etcétera, etcétera, que me integraron, eu nunca me conseguí hacker, pero eles din que son hacker. Bueno, aparte, porque ao final ser hacker é unha actitude máis que outra cosa, se pode ser hacker como me din eles, non tes por que saber programar, que eu aprendi a programar e xa fago as miñas cousas tamén. Pero pode ser hacker da poesía, hackear a poesía. Podemos hackear as matemáticas, podemos hackear moitas cousas, podemos hackear a cultura, antes falaba desde que iso do sistema literario non existe. Bueno, pois imos hackear iso tamén, non? Entón, bueno, eu veño a falar basicamente dunha cousa que é un concepto do que coido, non estou moi seguro, pero coido que se fala pouco, sobre todo na esfera pública e no ámbito público, si se fala algo máis no ámbito académico, e tristemente tamén moi cinguido ao que é, digamos que no ámbito académico, ao máis tecnolóxico, informático, software, etcétera, etcétera, non tanto ao mellor que se debería falar máis na comunicación de ciencias sociais, etcétera, etcétera, que é o concepto de soberanía digital, non? Que imos ver que se fundamenta en 3 piares e precisamente o que vou tentar explicar é por que Galicia, sobre todo, debe aspirar á súa propia soberanía digital. Estamos moi acostumados a falar da soberanía nacional, non? Imos ver que eu, bueno, esta é unha interpretación, unha opinión evidentemente moi persoal, pero eu creo que por como transcorren as cousas, hoxe urxe máis exixir e desenvolver, e temos capacidade de facelo, a soberanía digital que a soberanía nacional no concepto tradicional que entendimos sempre. Entón, bueno, está un pouco descolocado aquí porque, bueno, hai cousas máis ou menos se ve ben, que están un pouquiño descolocadinhas por lo cambio de sistema. Tamén vos quero adiantar que todas as imaxes que vedes aquí foron creadas con inteligencia artificial. Creo que é bastante obvio, pero bueno, transparencia sobre todo. E precisamente foron creadas a partir das ideas que se basean nesta charla e no texto que logo entregaré, ¿no? Como dicía, penso que necesitamos repensar que significa soberanía nuns tempos no que todo está codificado. A nosa vida está codificada en uns e ceros. É dicir, podemos pensar que non, porque isto é material, isto non está codificado, pero realmente toda a nosa experiencia, mesmo este foro está sendo agora transmitido por internet. É dicir, está sendo codificado. Entón, todo o que facemos realmente ao final pasa polo filtro do digital. Entón, estamos vendo tamén que se está reconfigurando, digamos que, o que son as nacionalidades, as fronteiras físicas, a xeografía. Antes se falou de espazo-tempo, como todo iso rachou, xa non existe, que eran, digamos que, dimensións fundamentais para nos dirixirnos sobre este planeta, non? Bueno, todo isto está rachando, agora falamos dunha transnacionalidade, falamos moito de globalización, pero falamos de transnacionalidade, eu falo, non son o único, dun concepto que é a transrealidade, que ten moito que ver coa transnacionalidade, non? É dicir, como estamos vindo unha realidade que vai máis aló da que estamos acostumados, ou da que estábamos acostumados a ter. Vale. Entón, por que é fundamental repensar isto? Para a supervivencia cultural e o desenvolvemento sostible do país. Entón, temos que superar, dentro do meu punto de vista, claro, isto é algo moi persoal, a concepción tradicional da soberanía estatal westfaliana que se artellou no século XVII, XVIII, a paz de Westfalia, etc., etc., e repensar precisamente que é o poder, que é a autonomía e que é a identidade colectiva, alén deses marcos tradicionais. Porque xa non vale pensar nos territorios físicos, nas xeografías e nas fronteiras e nos muros que queren construir algúns, que se pensan que con eses muros físicos como Donald Trump van, digamos que, a arranxar os problemas. Non se trata diso. Bueno, como dixas, hai un pouco cortado, pero bueno. Entón, como está redefinindo a tecnoloxía a soberanía? A través de infraestructuras de redes, de comunicación electrónicas, os fluxos de información de datos, os sistemas algorítmicos, hai cousas que xa se falaron aquí, non? Que son os eixes centrais hoxe do poder político e do poder económico. É dicir, no século XX,
quen mandaba sobre o mundo? Pois os que controlaban, por exemplo, o petróleo. Imos ver que o petróleo hoxe son os datos. É dicir, entón, quen domina o mundo? Pois Meta, Alfa, que a que controla Google, Shell, Elon Musk, Amazon, etc. etc. E todos estes sistemas, as tecnoloxías, tamén se comentou antes, a tecnoloxía non é neutra. Iso é unha mentira. Toda tecnoloxía digital ten unha componente política e ética. É dicir, todo o que se fai ten unha concepción política. Articulan, ademais, novas lóxicas coloniais. Pasamos, digamos que, diferentes fases de colonialismo. O colonialismo pola forza física, o colonialismo pola, digamos, impregnación cultural. Isto, os yanquis foron, uns malabaristas, é dicir, no século XX nos colonizaron o mundo a través do consumo masivo. Caso paradigmático, McDonald's. O consumo cultural, Disney, Hollywood, etc. etc. E agora nos están colonizando a través de fibra óptica, de satélites, de software e de hardware. É o maior poder que tiveron para unha colonización, digamos que, blanda. É dicir, podemos falar dun poder blando fronte a un poder máis duro, máis agresivo, máis físico, de destrucción, etc. etc. Isto fai que, evidentemente, xa non se trate só de ocupar un territorio, sino de ocupar a globalidade, de ocupar o mundo a través desas fibras. Bueno, esta dependencia, evidentemente, é o que temos que superar. Iso é como vexo eu. É dicir, temos que superar esta dependencia e hai capacidade. A soberanía digital non é unha cuestión meramente técnica, senón que xa é unha cuestión ética, política, é un imperativo ético, político e cultural. Estamos nunha situación, antes falábamos precisamente de Julian Assange, o fundador de Wikileaks, bueno, por aí aparecen. Isto non é unha distopía, e isto non é ciencia ficción, isto está demostrado por filtracións de documentos reais e tamén por traballos xornalísticos. The Washington Post, The Guardian, New York Times teñen publicado moreas e moreas de pezas informativas, de investigación sobre como nos controlan, como nos mapean, como obteñen todos os nosos datos con fins políticos, con fins económicos, etc. etc. Entón, bueno, estamos vivindo, pois, que se chama un gran irmán post-orwelliano, no que xa non se precisa da propaganda, a forza física, senón que hai unha vigilancia masiva e control global, corporativo, gubernamental, porque aparte estamos vendo, dicir, isto xa non o agochan, ao mellor antes podían agochalo, pero agora xa nin sequera o agochan, é dicir, a quen vimos arredor de Donald Trump o día da súa investidura? Aos donos das grandes tecnolóxicas, estaba o de Amazon, estaba Mark Zuckerberg, estaba Elon Musk, estaban todos. Entón, hai un poder corporativo gubernamental que pretende exercer un control global sobre o que consumimos, o que votamos, etc. etc. Como dicía, isto non vou repetir, vale? Fibra óptica, o Big Data, os datos masivos, sistemas de inteligencia artificial, algoritmos predictivos e de recomendación, algoritmos opacos, vale? Todo isto que está modelando todo o noso sistema, o sistema cultural, o sistema político, o sistema social, a todos os niveis. Sobre que se fundamenta a soberanía digital na que debe desenvolver, por exemplo, Galicia? Non só, pero deberíamos. Pois son tres piares, que é a soberanía tecnolóxica, a soberanía de datos e a soberanía algorítmica. Se construímos a soberanía sobre os tres piares, podemos falar de certa autonomía. Autonomía a hora de xestionar os nosos datos, de xestionar a nosa cultura, de proxectala como nós queramos proxectala, non como nos indiquen os algoritmos doutros, etc. etc. A soberanía tecnolóxica, pois que é a capacidade de decidir que tecnoloxías usamos, desenvolvemos, eliximos ou descartamos, desbotamos. Esa é a soberanía tecnolóxica, basicamente, pero non temos moita digamos, marxe de manobra. Eu xa sei que ás veces molesta a miña universidade, pero eu nacín para dicir as cosas como as penso tamén. A mí, por exemplo, me molesta que na universidade dependemos de Microsoft. Por qué? É dicir, que necesidade temos de depender de Microsoft? A mí, eu digo porque a mí, por exemplo, hai moitos anos Richard Stallman, do que vos falaba, que é o creador do movimento para o software libre, me dixo, no momento que un sistema educativo deixa que unha empresa como Microsoft controle todo o sistema a través de hardware e software,
estás poñendo o teu sistema educativo en mans dun poder corporativo. Entón, que necesidade temos? As eleccións tecnolóxicas, por lo tanto, son inherentemente políticas. Podemos decidir que tecnoloxías usar. Esa soberanía tecnolóxica opera sobre 3 capas, que son as infraestructuras de comunicación, por exemplo, a fibra óptica, os aparellos físicos, o hardware, o ordenador, o móvil, e o cognitivo, a capa cognitiva, que é a dos códigos, os sistemas, é dicir, linguaxes, igual que o galego é unha lingua, pero logo temos, digamos que, idiomas, linguaxes de programación, vale? Que tamén debemos desenvolver, controlarnos, etc. etc. Sen autonomía en calquera desas 3 capas non se consegue a soberanía tecnolóxica. Soberanía algorítmica, pois evidentemente se trata de gobernar e decidir e ter acceso aos algoritmos. Os algoritmos os aplicamos na vida diaria. É dicir, eu cando decido ir á facultade, se chove por debaixo dos árbores para non mollarme e se fai un día soleado, pois pola parte que non hai para que me dé o sol, estou tomando decisións que son, digamos que, un algoritmo, non? Que acontece? Que os algoritmos das grandes corporacións non os coñece ninguén, realmente. A veces sí que é certo que falamos moito aquí de o algoritmo de Google di que tes que facer isto. Realmente non o sabemos. Quen coñece os algoritmos de Google se non están publicados? Non son de código aberto. Quen coñece os algoritmos de Facebook? Ninguén, absolutamente ninguén. Só eles coñecen como funciona. Podemos intuir, pero pouco máis. Estes algoritmos, ademais, incorporan valores, nesgos, obxectivos dos seus propios creadores. É dicir, evidentemente, se eu teño un obxectivo comercial ou político, o algoritmo vai ter ese obxectivo comercial ou político. Entón, temos que ser conscientes disso e desenvolver os nosos propios algoritmos ou, polo menos, exixir maior transparencia neles. Cando unha comunidade, como poño aí, depende de algoritmos desenvolvidos por terceiros, pois entón o que estamos exercendo control sobre decisións fundamentais, porque os algoritmos están decidindo por nós que consumimos, por exemplo, a nivel cultural. Nos están dicindo, tes que escoitar esta canción, ou tes que ler este libro, ou tes que ler este artigo xornalístico, porque o algoritmo decide con base a unos criterios predictivos e logo os algoritmos de recomendación que é o que temos que consumir. Non nos dan ninguna liberdade. Creemos que somos libres, pero realmente non somos libres. Opacidade dos sistemas, e isto que chama algúns teóricos a sociedade de caixa negra. Entón, bueno, está aí un pouco representada. Sociedade de caixa negra porque todo, digamos que toda a nosa experiencia digital está pasando por unhas caixas negras que ninguén agás quen as controla coñece o que hai dentro delas. É dicir, non temos capacidade de saber como están definindo todo isto. Vou ir un pouco rápido porque andamos un chisco apurados de tempo, vale? Entón, aquí é onde enlazo un pouco tamén co tema da cultura hacker, non? No ano 84, por exemplo, se publicou isto que este libro que está considerado a Biblia da cultura hacker, que é Hackers, héroes da revolución computacional ou informática, non? E cal é o principio, a máxima, o adagio que se fixo, digamos que, célebre da cultura hacker? Que toda a información ten que ser libre. E cando falamos de información, non nos referimos só a información publicitaria, información xornalística, información gobernamental. Nos referimos, por exemplo, ao código informático. O código informático é información. Ese código ten que estar transparente. Temos que poder velo. Entón, que é o que se está cuestionando? Pois, precisamente, esa opacidade da que operan as grandes tecnolóxicas. Pero a transparencia, é dicir, ter acceso a ese código que se chama tamén o movimento polo open source, o código aberto, está ben que eu poda acceder a él, pero o que pide a cultura hacker, o que pide o movimento polo software libre é máis, é dicir, non basta con ser transparentes en contarme como está deseñado ese código, senón que podamos manexalo nós, é dicir, que podamos modificalo. Se temos un código dun programa que poda eu reutilizalo, manexalo, cambialo, distribuílo libremente, etc. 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 Vou vos poñer un exemplo moi curto e rápido sobre os coches inteligentes. Un coche dos anos 90 ou do 2000, se escacharraba por algunha parte, tío podías levar ao taller do concesionario oficial ou por exemplo, a un mecánico de confianza. Tiñas toda a liberdade.
Hai que cambiarlle unha peza. Agora mesmo os coches intelixentes non podes facer iso. Non te dan liberdade, te están coartando a tua liberdade de decidir, primeiro, o acceso ao código dese coche intelixente. E segundo, que se hai algún problema no código, na operabilidade desa tecnoloxía, tes obrigatoriamente que pasar polas mans oficiais, porque non hai xeito de acceder a ese código. Só eles teñen acceso a ese código. Entón, dese xeito están cortando a nosa liberdade. Bueno, pois isto, máis ou menos, se pode trasladar tamén ao mundo da informática, das redes sociais, dos buscadores, etc. etc. A soberanía de datos, pois evidentemente hai unha definición que esta, os nosos datos están suxeitos a leis, a autoridades legais dos países, rexións, etc. etc. Pero unha definición a da soberanía de datos tradicional que se queda insuficiente, precisamente polo que falaba antes, porque isto xa non vai só de fronteras xeográficas e legislacións, digamos que acotadas a perímetros físicos. Entón, como dicía, para os tecnócratas os datos son o petróleo do século XXI. Que son para nós os nosos datos? Os datos non son só números, son os nosos nomes, a nosa afiliación política, que a veces as poñemos, a empresa na que traballo, o meu posto de traballo, a cidade na que vivo, miles e miles e miles de datos que son, para nós, son a nosa memoria individual, os meus, pero tamén colectiva. Entón, temos que proteger os datos tamén da colectividade galega. E como facemos fronte a estes gigantes? Bueno, pois iso é o que hai que artellar un pouco, novos xeitos de facelo, non? O que están facendo, evidentemente, pois é extraer, é dicir, é unha cultura da extracción, o capitalismo de extracción masivo e global de datos para fins fundamentalmente económicos, pero tamén políticos. Antes falábamos, por exemplo, do caso Cambridge Analytica. É dicir, que fixeron? Pois en colaboración con unha plataforma, Facebook, digamos que roubaron datos e fixeron campañas que agora están de moda, campañas de precisión propagandística. Se fan campañas de precisión propagandística, de xeito que ti podes, por exemplo, facer unha campaña o máis precisa posible para un bloque dun edificio que sabes que tes todos os datos da xente que vive nese bloque de edificios, tes, por exemplo, todas as súas tendencias e políticas, ideologías, e sabes que, por exemplo, o teu partido pois ten aí problemas. Bueno, pois podes facer campañas de precisión atrás dos seus comportamentos, etc. Quería poñer este caso porque é moi interesante. En Canadá, e penso que pode servir para o caso galego, Canadá foi o primeiro país que puxo en marcha unha iniciativa pioneira que é o Centro para a Gobernanza, non, das primeiras nacións de Canadá, que son as nacións indígenas, obviamente, non? E se basea no que chamamos principios OCAP, traducidos, falando de datos, propiedade, control, acceso e posesión. Son os dereitos que se lle recoñecen ás comunidades indígenas. Para que? Para un último fin, asegurar a integridade cultural desas comunidades. Por que non facelo nós se estamos tamén minorizados? É dicir, este proxecto foi tomado tamén, foi un pouco tomado como exemplo, replicado ou reproducido noutras partes do mundo tamén con comunidades indígenas, pero isto podemos adaptalo á nosa cultura, a cultura galega. É dicir, apliquemos estes 4 principios que temos dereito como galegos a ter a propiedade, o control, acceso e posesión aos nosos datos, non que se sean controlados, por exemplo, en Silicon Valley, en Estados Unidos. E logo está, todo isto ten que ver con, e xa acabo, bueno, tentaré acabar rápido, na idea de centralización versus descentralización. E isto tamén nos leva aos conceptos clásicos, non? Cando falamos, por exemplo, da descentralización do Estado, bueno, pois, como non nos fixemos ben, non nos enfoquemos ben no que é a descentralización da recentralizada web ou internet, pois entón imos ter un problema moi serio, xa o estamos tendo. A centralización é un oligopolio, Amazon, Facebook, Meta, etc., que están controlando prácticamente todo non, pero a maior parte dos datos, dos fluxos de comunicación e información da internet, que os están guardando nos seus servidores, están procesando todos eses datos, todas esas interaccións que facemos a través de comentarios, de likes, de retuitear, etc., etc. Están operando a gran escala, a escala global. É dicir, aquí xa non hai fronteiras, por lo mesmo. É dicir, non hai. Os únicos que se están protexendo, por exemplo, que tamén teñen o seu xeito, aplican o seu capitalismo
ao seu xeito de vigilancia é China. China ten un muro, ten a muralla china física, pero tamén ten unha muralla digital para que non intercete, para que non haxa, digamos que, intercomunicación entre, digamos que, a poboación china e o resto do occidente, pero tamén aplican os mesmos criterios, os mesmos parámetros. Entón, que temos? Pois temos ao noso alcance, por exemplo, tecnoloxías como blockchain, tecnoloxías descentralizadas, aos peer-to-peer puros, é dicir, as redes entre iguais puras, e as arquitecturas federadas e interoperables. Neste caso, por exemplo, o Fediverso, que é o último do que vou falar agora, como exemplo pragmático. A tecnoloxía blockchain é moi famosa a moeda Bitcoin. Bueno, é un xeito de descentralizar, logo sí que é certo que se está derivando a outra cousa que se está afastando moito da idea primixenia do que era o Bitcoin. Pero a idea era rachar, por exemplo, co poder dos bancos centrais. Centralidade, descentralidade, non? As redes entre iguais puras peer-to-peer, o BitTorrent, para compartir arquivos entre diferentes persoas, non? E as arquitecturas federadas, non sei se coñeces o Fediverso, pero, bueno, o Fediverso, vou explicar rápido, que esta é a última parte da charla. Antes se falou de interoperabilidade. Que interoperabilidade? Algo tan sinxelo como, por exemplo, existe interoperabilidade nos sistemas de correo. Eu podo abrir unha conta en Gmail, vos podes abrir unha conta en Outlook de Microsoft, pero eu podo interactuar contigo. Eu envío unha mensaxe, ti a recibes e ti me contestas. Iso é interoperabilidade entre sistemas diferentes. Onde nos teñen as grandes plataformas? En silos. É dicir, e non queren que saíamos dai. O que pretenden é que ti, por exemplo, non podas, se queres interactuar cos contidos e cos usuarios e usuarias de Xe ou de Facebook ou de Instagram, estás obrigado a ter unha conta aí e a non sair dai. Que é o que fai o Fediverso? Que son tes absolutamente todas as alternativas. Podes ter unha rede como tipo Twitter, podes ter unha rede tipo Facebook, podes ter microblogging, macroblogging, podes ter redes como YouTube para vídeo, pero no Fediverso, tipo Instagram, pero para o Fediverso. Que é o que fai? Pois que eu imos facelo fácil, que eu teño unha conta no Xe ou Twitter do Fediverso, que se chama de outra maneira, e diga, eu só quero estar aquí. Pero sei que un amigo meu está no PeerTube, que é o YouTube do Fediverso, e publica vídeos. Pois eu podo seguilo dende o Twitter do Fediverso e podo interactuar co seu contido, podo velo, podo darlle a me gusta, podo deixarlle un comentario e dicir, non me obrigan a estar nun sitio, podo interactuar con todas as comunidades, con todos os protocolos, con todos os servidores, os nodos, etcétera, etcétera, desa gran, digamos que, rede de redes que se está construindo alternativa a das plataformas tecnolóxicas. E isto faise por un protocolo que é interoperable que se chama ActivityPath. Que ActivityPath é o que permite que precisamente é un sistema, un protocolo, un estándar de comunicación que permite que diferentes sistemas, como é unha rede de vídeo, outra de imaxes e outra de mensaxes, podan interactuar entre elas. Iso é maravilloso. E iso é o que permite a federación. Falamos de descentralización e falamos tamén de federación. Falamos moito do Estado federal, por exemplo. Bueno, pois podemos construir o noso propio Estado federal no ciberespazo, gracias a estas tecnoloxías. E foi rápido porque o tempo apremia, pero grazas.
la página de YouTube de Galaxia se acordará. Está disponible, sería para todos. Después de